a Bretaña e Galicia, pero espero que non sexa premonitorio que una a través da morte. Quero dicir que isto sexa unha nova vida, como pensaban moitos dos nosos devanceiros, que a morte non é o fin, senón o principio de outra cousa. De modo que, sí, a morte ten moita importancia nas nosas culturas, tivo máis sentido do que ten hoxe. Xa vimos onte na conferencia inaugural de Marcial Gondar como se mudou, se transformou o modo de entender a morte, tamén os propios velatorios, a relación da comunidade co que acaba de desaparecer, e como isto está marcando as nosas vidas e tamén marca os nosos rituais e fundamentalmente algo do que incluso esos rituais obligaban, que era a crear espacios memoriais de cada individuo ou dos membros da comunidade, que lle chamamos cementerios, e antes chamaban outras cousas, por exemplo, incluso dolmens, porque na tradición galega case toda a súa arquitectura é funeraria, ou foi funeraria no inicio. Hoxe hai casas tamén para vivir, non? Bueno, xa os había nos castros e nas citanias, pero realmente aquilo que se conservou con máis interés foron a arquitectura funeraria, non? E antes dos castros, os dolmens, pois, unha expresión xustamente desa arquitectura e dese sentido da morte. Relendo hai pouco, non por este motivo, un ensaio, por outra parte, moi interesante, de Ramón Otero Pedraio, titulado Morte e Resurrección. A palabra morte empregada aparentemente podía ser entendido que se emprega para definir o que é esa idea tan común dos anos 20 e 30 de que as nacións están dormidas cando non mortas ou están moribundas, como dixo aquel famoso político inglés en 1898 respecto de España cando estaba perdendo as colonias, que había nacións moribundas e nacións vigorosas, vivas. Podíamos pensar que isto é do ano 31, que Otero Pedraio falaba desas nacións moribundas, pero, ante que ten este sentido un pouco, dalle outro matiz que me ven que está moi acaído o que aquí estamos considerando, e é vincular a morte e o sentido da morte tamén con outros povos que o teñen parecido. Se non estamos falando das sociedades moribundas que deben ser revigorizadas por unha acción enérxica, ou ben dunha raza, ou ben dun guieiro, ou ben dos intelectuais, ou quen sexa, senón que el dicía que as razas celtas amosan a morte como outra vida, quizáis como a exaltación suprema da vida. Non son capaces de establecer marcas entre a vida e a morte. Estáse referindo, cando se fala das razas celtas, estáse referindo a Escocia, a Irlanda, a Bretaña, sobre todo, e, naturalmente, e outros lugares menores, e, sobre todo, a Galicia. Para concluir, para adiantar que os difuntos séntanse no fogar, acuden ás chamadas, aconsellan, mandan, interveñen. Por iso o cemiterio non é obxecto ou tema de repulsión. Isto dicía no ano 30 Otero Pedraio. Un sentido da morte ao estilo clásico, no que o morto forma parte da comunidade, e outra está noutro lugar da comunidade, por iso se despedía con todos os honores, se choraba, se cantaba, se celebraba incluso a súa propia morte, e, por outra parte, é un elo que nos vincula a outros povos, como neste caso os povos celtas, de modo que ten, creo que, no sentido que onte Cristín aludía na presentación a Le Braz e incluso a Renan, creo que hai un pouco de Renan nesta reflexión do Otero Pedraio, creo que é pertinente invocala aquí. Pero tamén, como decía onte Marcial Gondar, todo isto, que a morte é un feito social, é un feito comunitario, ou era un feito comunitario, todo isto muda. E hoxe a morte non ten nada que ver coa morte anterior, co que era antes. Isto significa que hoxe a morte está privada de todos aqueles elementos, incluídos os cementerios. Se hoxe un 30 ou un 40% dos mortos son incinerados, significa que xa non van a un lugar físico. Espero que vayan á memoria, porque, a fin de contas, a memoria é o lugar dos mortos. Se
seguimos isto que decía Otero, Renan e outros, pois os mortos só viven no recordo dos vivos. Porque os mortos realmente non sinten nada. Ou creemos iso, que non sinten nada. Pero quen sinten son os vivos. E, por tanto, somos os vivos os que debemos ocuparnos deso, non? Mentres que estemos vivos, que non está garantido, non? Como saben, non? Porque, en fin, isto permitiríame dicir, para reafirmar tamén o que se dicía nas sesións de onte, que a morte está cambiando tanto como cambian as vidas, non? Un autor que a mí me deixou deslumbrado cando o lín xa hai casi 40 anos, ou 30 anos, un texto que escribeu nos anos 80 que un sociólogo, antropólogo, máis ben sociólogo, alemán, logo fuxido a Francia e a Inglaterra, que se chama Norbert Elias, aparte de facer ese gran monumento que é o proceso de civilización, escribeu algúns textos xa cando estaba maior. Este texto está escrito cando tiña 85 anos. Non é que fose moi maior, pero para os parámetros daquele tempo xa era. Pero foi unha persona que ainda durou tempo, que viveu casi estos 100 anos. Escribeu un texto que se chama La soledad de los moribundos. E esta soledad de los moribundos ven a decir que a sociedade actual, 1982, estáse desentendendo dos mortos. E os mortos desaparecen sin anunciarse, sin saberse, só no momento do acto final, que é o funeral. Se sabe. Pero todo o que é o proceso de enfermedade, doenzas, limitación física, etc., todo iso é calado, aillado, mesmo a veces da propia familia. E isto plantea un cambio total sobre o que é a socialización que tiña a morte como acontecimento, como feito comunitario, feito familiar, pero feito comunitario. Decía Norbert Elias que a morte é un problema dos vivos e os vivos desenténdense dese problema. E isto é o que realmente nos debe facer reflexionar, porque só os vivos, só os humanos, en todas as especies, parece, non estou seguro, que sabemos que estamos, como diría Heidegger, seres para a morte. No sentido non que se vai morrer, porque iso é evidente que todos os seres vivos morren. Pero o problema non é morrer, o problema é saber que se morre. Ter conciencia disso. E isto tamén nos plantea, creo que, moitos problemas de carácter, en fin, filosófico, teolóxico, histórico, social, sobre todo, que hoxe nos marca. E nesto, estes dous povos, Bretaña, os armoricanos, Bretaña armoricana e a Galicia ibérica, creo que ten unha experiencia extraordinariamente intensa sobre a morte, e por iso creo que moito do que xa se dixo, e o que se vai dicir hoxe, contribui a reflexionar sobre esta materia. E hoxe vamos ter unha sesión dupla. Primeiro, unha mesa redonda na que irei introducindo as persoas que interveñen, e despois unha conferencia sobre a Costa da Morte, notas básicas sobre o seu patrimonio cultural, que é como é un adianto do que vai ser despois unha experiencia directa, casi, non sei se turística, pero, en todo caso, unha experiencia directa do que é a Costa da Morte. Incluso a palabra Costa da Morte, xa nos lo explicará o profesor Lema, xa nos dá para pensar, non? Pero antes de chegar á Costa da Morte como interpretación histórico-etnográfica e da Costa da Morte como lugar de visita turística, incluso aquí nesta Praza do Obradoiro hai 2 ou 3 persoas que diariamente están repartindo folletos invitando a ir á Costa da Morte. Por se non fora suficiente a tumba do apóstolo, tamén hai que ir á Costa da Morte. Como está mudando todo isto, non? Pois, fin, antes deso, vamos ter 3 intervencións. Unha será por teleconferencia, non? Do profesor Bernard Riot, que é escritor e historiador francés,
que vai falar dos mortos taumaturgos, as tumbas de devoción en Bretaña. Ele é historiador e ensaísta, foi galardado con varios premios literarios, con ensaios históricos, etnolóxicos, sobre todo Voyage dans l'au-delà, Le Breton et la mort, e é coautor de Cimetière et autres lieux de mémoire en Bretaña. Portanto, reúne a idea de competencia de historiador e de etnógrafo, mesmo que tamén traballa como fotógrafo en algúns casos. Hai que decir que en Francia a idea da morte tamén foi moi estudada, incluso históricamente. O título que ele usa está casi copiado das grandes obras de Marc Bloch, pero aplicado non aos mortos, senón aos reis. Tamén, porque os reis tamén morren, pero, aunque nos parece que aquí que non, porque están vindo de vez en cando, non? Pero os mortos taumaturgos como feitos que marcan un pouco as vidas das persoas. A continuación, intervirá Rafael Quintía, da Universidade Nacional de Educación a Distancia, que falará da transformación da ritualística funeraria na Galicia contemporánea. Ele é licenciado en Antropoloxía Social e Cultural, agora traballa no CISPAC, creo, ou está facendo un doutorado no CISPAC, dedícase moito ao estudo do patrimonio material, do patrimonio bastante, sobre todo inmaterial, pertenece a distintos observatorios e organizacións internacionais, falará desto que xa dixen, a transformación da ritualística funeraria. E, finalmente, o mestre César Portela, que está aquí tamén por eso, naturalmente, por ser un afamado arquitecto galego, pero afamado cara fora tamén, non só cara dentro, senón que é autor dun controvertido e originalísimo cemiterio en Fisterra. E ese cemiterio creo que nos vai a avanzar algunhas das razóns que o levaron a facelo e quizá tamén algunhas das explicacións de por que hai certos recelos ou medos dos propios membros da comunidade para entrar nese propio cemiterio, cual nos plantea problemas bastante profundos, que estou seguro que ele dará conta deles. Non lles vou dicir máis, é un arquitecto eternamente xoven, naceu xa non se sabe cando, non está previsto que morra hasta moito tempo despois dos tempos que vivimos, vedes que é eternamente xoven, pero iso é un valor para el e tamén para nós, que podemos, gracias a el, saber máis, disfrutar, ter mellor arquitectura e saber ou disfrutar o que saben facer mellor os arquitectos, que é domesticar o espacio e facelo habitable. Porque o espacio así en seco está para as moscas, para o que sexa, pero un espacio habitable, domesticado, acotado, explicado, é obra dos arquitectos. Primeiro, dos mestres de obras que xa nos dólmenes facían obras de arte, e agora dos arquitectos que con outra formación o fan mellor. De modo que, con isto, iniciamos verdadeiramente a sesión e, por tanto, se os técnicos poden dar paso, doulle paso invito a Bernard Río a facer a súa intervención. Vamos a poñernos aí, si queres. Sí. Si vous avez suivi, mais ça va être à vous. Très bien, parfait. Oui, donc vous pouvez peut-être passer en diaporama en plein écran, parce que là pour le moment on l'a, oui, non, on l'a avec toutes les vignettes en dessous. Alors, plein écran, comment fait-on? Non, c'est pas ça. À ce moment-là, il faut que je le... Alors,
Para tener la pantalla completa sin todo eso. Alors, il faudrait que vous alliez cliquer tout en bas de votre écran. Vous allez voir un écran justement sur un pied, juste à côté de la barre de son. C'est cela? Non, c'est un peu, déplacez votre curseur. Voilà, hop, vous l'avez passé. Encore? Voilà, c'est là. Là. Très bien. Voilà, merci. Ici. C'est parti. Donc, vous me donnez 3 quarts d'heure à peu près? Il est 10h30, donc jusqu'à 11h15? Oui. Oui, c'est d'accord, maximum. Très bien, parfait. Merci. Écoute, je vais tenir. Je commence. C'est cela même, vous commencez. Parfait. Eh bien, bonjour à tous et à toutes. Je vais vous parler aujourd'hui des saints bretons, des saints populaires qui ne sont pas les saints du calendrier liturgique, mais des saints qui font l'objet d'une dévotion populaire qui n'est pas reconnue par l'Église et qui sont à la fois des personnages connus, voire anonymes. Alors, on trouve leur sépulture à la fois dans les sanctuaires, dans les cimetières, qui sont les lieux consacrés, mais aussi en dehors et surtout en dehors de ces cimetières. Donc, cette petite promenade que je vous propose en Bretagne, c'est de vérifier qui sont ces saints et voir s'ils ont des points communs et pourquoi il y a une dévotion populaire qui les concerne avec des ex-voto, donc des prières, des offrandes et des miracles qui y sont associés. Alors, nous allons commencer par des saints, des personnages qui ont des vertus populaires qui se trouvent dans les enceintes consacrées, notamment les cimetières. Il s'agit ici du cimetière de Brest, dans le Finistère, où vous avez la tombe de l'abbé Le Sauce, qui est un prêtre qui s'est occupé des pauvres à Brest, et notamment des femmes de ménage, et qui a fait l'objet d'une dévotion dès sa mort et dès son inhumation dans le cimetière de Brest. Donc là, nous sommes à la fin du 19e siècle, en 1890. Une tombe aussi intéressante, c'est plus caractéristique peut-être, c'est celle de l'abbé Forviel à Concarneau. Nous sommes toujours dans le Finistère. Il s'agit encore d'un religieux. C'est la particularité de ces tombes que nous trouvons dans les cimetières. Ce sont essentiellement, quasiment exclusivement des religieux. S'il s'agit d'un prêtre qui était précepteur d'une famille de notables à Concarneau, port de pêche, et qui a été pris en embuscade en quelque sorte par des personnages un soir. Il a été enivré et battu à mort, et son corps a été retrouvé le lendemain matin. Donc là, on a une mort tragique, contrairement au Père Le Sauce. On a une mort tragique à Concarneau. Et comme vous voyez sur sa tombe, la dévotion continue. Nous sommes aussi à la fin du 19e siècle, avec des ex-voto qui concernent tous les genres. C'est-à-dire que on invoque le père Forviel, l'abbé Forviel, pour réussir aux examens, que ce soit le permis de conduire ou le baccalauréat ou d'autres diplômes. On l'invite également pour guérir des différentes maladies. On l'invoque pour trouver chaussure à son pied, en quelque sorte, pour trouver une compagne ou un compagnon, pour avoir des enfants. Donc c'est une dévotion qui est très polyvalente. C'est la même chose sur une tombe qui se trouve dans le cimetière de Vannes, dans le Morbihan,
l'abbé Louis Leleu. Nous sommes encore au 19e siècle. La tombe date de 1849, donc la moitié du 19e siècle. Il s'agit toujours d'un religieux qui avait une dévotion de son vivant. Il aidait lui aussi les pauvres, les classes populaires. Et dès son décès, lorsqu'il a été inhumé, il y a eu immédiatement une dévotion populaire. Alors, comme vous voyez sur cette image, c'est très particulier parce qu'on offre notamment des lunettes au père Leleu qui guérit tous les maux de la vue et qui aurait été clairvoyant. Donc là, on a un rapport entre l'infirmité qualifiante des anciens saints et les vertus thaumaturgiques et thérapeutiques. On lui offre aussi des médailles, des linges. Vous avez des chaussures d'enfants également. Ça, c'est une particularité qu'on va retrouver sur de nombreux cimetières, en nombreuses tombes. Toujours un religieux ici en Loire-Atlantique, dans le cimetière de la Miséricorde à Nantes. Il s'agit d'un frère qui lui aussi a consacré sa vie aux pauvres, aux déshérités, aux vagabonds, et qui à son décès donc a immédiatement suscité une dévotion populaire. Alors le point commun de toutes ces tombes que je vous montre, ce sont effectivement des religieux avec une dévotion populaire qui a été spontanée, qui n'a pas du tout été organisée par l'Église et qui a dépassé effectivement le cadre de l'Église institutionnelle et qui a débordé, qui a fait qu'aujourd'hui on continue de venir sur ces tombes alors qu'elles datent de plus d'un siècle, voire de 2 siècles, voire de 3 siècles, comme je vais vous le montrer sur une autre image. Il s'agit là d'une tombe à Rennes, la femme du gouverneur de Rennes, Philippe Hélène de Couetlogon, qui est décédée au XVIIe siècle. Donc là, c'est une tombe qui est plus ancienne, elle date de 1683, ou plutôt elle a été transférée en 1798, puisqu'on a déterré le cénotaphe, et on s'est aperçu que la comtesse de Couetlogon, la femme du gouverneur de Rennes, le corps avait été miraculeusement protégé, conservé, et tout de suite, là, on y a installé une dévotion qui dure. Alors la dévotion consiste à prendre un peu de terre de la sépulture, de la mettre dans un petit sac en plastique et de la poser sur le malade. Et la terre est censée guérir le malade. Puis, lorsque la guérison a eu lieu, on rapporte la terre, toujours dans ces sacs en plastique que vous voyez sur la photo, et on les redépose sur la tombe qu'on appelle la tombe au pochon. Le pochon est le nom populaire qu'on donne aux sacs en plastique en Bretagne, on dit poche ou pochon. Alors, dans ce même cimetière, on a une autre dévotion avec un prêtre, et on dépose sur la tombe de ce prêtre des bouchons de bouteilles, car ce prêtre qui a lui aussi consacré sa vie aux pauvres et aux déshérités, était particulièrement sensibilisé aux alcooliques, et donc il a guéri et il hébergeait des personnes qui étaient sujettes à cette addiction. Et donc, de son vivant, il a aidé les alcooliques, et après sa mort, on continue, donc là encore, c'est une tombe qui date du 19e siècle, on continue cette dévotion en lui apportant des bouchons pour le remercier d'avoir guéri une personne de l'alcool. Alors, là, c'est une tombe qui se trouve, la seule tombe d'ailleurs d'un enfant. C'est la particularité de cette tombe. Elle se trouve sur le domaine maritime en bordure de la mer à Arzon dans le Morbihan. Il s'agit de la tombe d'un mousse, ce qu'on appelle le petit mousse d'Arzon, dans la presqu'île de Ruisse, où cet enfant a été découvert, le cadavre de cet enfant a été découvert sur un rocher. Donc il s'agit d'un mousse qui est tombé d'un bateau de pêche
on ne connaît pas son identité, il a fait l'objet toute d'une dévotion locale. C'est la seule tombe de dévotion qui se trouve, qui concerne un enfant et qui se trouve sur un domaine public maritime. Ces tombes de dévotion, elles, qui se trouvent à la fois dans des cimetières et quelques-unes dans des chapelles, sont, comme je vous l'ai dit, essentiellement des religieux, des ecclésiastiques qui ont consacré leur vie à des pauvres. Alors, comment l'Église a réagi concernant ces dévotions populaires? Elle a tenté parfois de les récupérer. Ici, à Pléné-Jugon, vous avez 7 croix qui sont des charbonniers qui datent de la Révolution, qui auraient été tués, fusillés pendant la Révolution et qui ont fait l'objet d'une dévotion populaire. Et le prêtre de Pléné-Jugon, le recteur de Pléné-Jugon, va, quelques temps plus tard, transformer cette dévotion populaire spontanée en une dévotion officielle. C'est-à-dire qu'il va transformer les 7 tombes des charbonniers, dont on ne connaît pas l'identité, en faisant une dédicace aux 7 saints fondateurs de Bretagne. Donc là, on transpose le culte et la dévotion populaire sur un culte officiel lié aux 7 saints fondateurs de Bretagne, qui sont Saint Paul, Saint Tugdual, Saint Malo, Saint Brieuc, Saint Paterne et Saint Corentin et Saint Samson. On a aussi une autre, et je vais passer après aux tombes rurales, on a une autre particularité sur ces tombes. Et là, on passe ici sur une tombe hors des enceintes consacrées, hors des cimetières. Il s'agit d'une tombe qui se trouve à Moidon-la-Rivière en Loire-Atlantique. 3 prêtres qui ont été fusillés pendant la Révolution et enterrés sur ce site. Alors, l'histoire est intéressante puisque l'agriculteur du lieu avait tenté de faire disparaître ces tombes pour agrandir sa parcelle, et selon la tradition locale, il aurait été frappé de paralysie immédiatement, donc avec une malédiction divine en quelque sorte, puisqu'il avait commis un sacrilège. Et l'agriculteur a bien sûr restauré les tombes, et en faisant restaurer les tombes, il a retrouvé l'usage de ces membres. Donc on a là un fait qui relève du merveilleux et qui n'est pas anodin et qui n'est pas rare. C'est-à-dire que là, on retrouve sur cette dévotion populaire un usage connu en Bretagne un peu partout sur un tabou qui existe de ne pas toucher effectivement à ce qui relève du spirituel. Une autre série de tombes, et là on rentre dans une notion complètement différente. Il s'agit ce que j'appelle la terre gaste. Alors nous sommes ici dans la forêt de Loudéac, dans les Comtes d'Armor, où nous avons une tombe qui est appelée la tombe du gars futué, un crime qui aurait été commis, qui a été commis, puisqu'on connaît l'identité de la personne, qui a été commis dans la forêt de Loudéac au début du XVIIIe siècle, donc avant la Révolution française. Et nous avons 5 trous qui se trouvent dans ce petit enclos, au milieu de la forêt, qui correspondent aux 5 parties du corps de la victime lorsqu'elle a touché terre. Donc les genoux, les coudes et la tête. Et la tradition populaire voudrait que ces trous ne se rebouchent pas et qu'il ne faudrait surtout pas les toucher. Et donc on a effectivement, j'ai été sur place et j'ai pu vérifier,
on a cinq petits trous à cet emplacement qui correspondent à la tombe. Alors, quand je dis la terre Gaste, je fais un rapport avec toute une série d'autres tombes. Il s'agit là de la tombe de Brandiville qui se trouve dans le Morbihan, dans la région de Pontivy, où vous avez là ces sept trous qui, alors vous voyez comme sur la tombe, on a des chaussures d'enfants qui ont été déposées en ex-voto, et c'est la même chose. Alors on a deux versions de l'histoire, soit un prêtre qui aurait été assassiné en apportant le viatique à un mourant, soit Saint-Bieuzy, donc là on remonte au Moyen-Âge, qui aurait été assassiné. Alors on est dans la légende, hein, on est dans le folklore, mais la tombe, elle, n'est pas du tout dans la légende, elle est réelle. Et alors une particularité de ces tombes qui se trouvent dans la nature, aucune n'est inscrite sur une carte IGN, aucune n'est fléchée, aucune ne fait l'objet d'un balisage, et elles sont perdues dans la nature. Donc il y a une tradition, une mémoire populaire qui fait qu'on conserve la mémoire de cette tombe et qu'on y vient en pèlerinage, hein, pour apporter différents ex-voto. Il s'agit là d'une tombe à Mort de Bretagne, en Ille-et-Vilaine. Là, une tombe qui date de la Révolution, ce qu'on appelle la tombe de Cambara, la fermière de Arras, aurait été assassinée pendant la Révolution, attachée à la queue d'un cheval et percée de coups de baïonnette. Et elle est enterrée, là encore, sur un lieu où l'herbe ne repousse pas. Donc la terre est malade. Même chose, hein, ici sur cette tombe dans le bois de Manéneuil à Locmaria, où 3 séminaristes pendant la Révolution française ont été assassinés et enterrés sur ce lieu. Alors, ce qui est intéressant dans cette tombe de Manéneuil à Kistinic, c'est qu'elle n'a été connue, elle n'a été recensée que très récemment, il y a une trentaine d'années. La dévotion populaire était connue dans le village, mais personne n'en parlait, c'était tabou. Donc l'histoire de ces 3 séminaristes tués pendant la Révolution française est restée conservée uniquement dans ce village. Elle n'a pas dépassé l'enceinte du village, et les gens amenaient leurs enfants sur cette tombe, là encore pour faciliter l'apprentissage de la marche. Dans le Finistère, cette fois-ci, une autre tombe. Alors je l'ai associée avec une affiche d'un groupe musical connu en Bretagne, les Sonneriens du, car les Sonneriens du ce qui signifie les sonneurs noirs, puisqu'ils portaient un costume noir. Et donc le groupe des Sonneriens du a pris son nom d'une tradition locale. 2 sonneurs, là nous sommes avant la Révolution française, 2 sonneurs, donc 2 musiciens de Bombarde et de Bignoux, qui s'en revenaient d'un mariage en état d'ébriété, s'étaient endormis dans le fossé, et lorsque 2 condamnés à mort venant de Quimper sont passés avec les gendarmes, ont vu ces 2 sonneurs, ces 2 musiciens qui dormaient dans le fossé. Ils ont soudoyé les gendarmes pour se faire remplacer, et donc les deux condamnés à mort, les 2 voleurs, ont pris la poudre d'escampette, et les 2 pauvres musiciens ont été pendus à leur place. Donc la tradition populaire s'est emparée de cette histoire et là encore, au lieu du fossé, là où les deux sonneurs s'étaient endormis et ont été pendus, on a érigé une tombe. Alors, la tradition populaire dans le pays bigoudin, nous sommes à Pont-l'Abbé, consiste à déposer des petits morceaux de porcelaine, là encore, au pied de la tombe, pour demander
à la fois la protection et la guérison. Donc là, on est en dehors du monde religieux, hein, ou catholique, on est sur deux profanes, donc avec une mort injuste, et c'est la notion que je vais peut-être développer. Ici, en Loire-Atlantique, au Cellier, vous avez à la fois une tombe institutionnelle, donc dans un bois, là où un prêtre et son desservant ont été assassinés pendant la Révolution française. Et je vous ai mis sur le côté droit des crossettes, enfin ce qu'on appelle des crossettes, qui sont des petites croix qui sont déposées sur la tombe, là aussi pour demander de la guérison, la protection à ces victimes. Dans la forêt de la Guerche, en Ille-et-Vilaine, là, une tombe, plutôt un chêne de dévotion qui correspond à l'emplacement d'une jeune fille qui a été assassinée, elle aussi, pendant la Révolution, qu'on appelle le chêne de la Vierge, lequel, en 2018, a été incendié. Donc, c'est une photo que j'ai faite avant l'incendie de cet arbre votif, sur lesquels on déposait des images et des statues de la Sainte Vierge pour demander, là aussi, des guérisons, des protections. Cette mémoire collective, on la retrouve encore dans une forêt. Ici, c'est toujours en Ille-et-Vilaine, la forêt de Teillet, avec là encore un assassinat, une personne pendant la Révolution française, une jeune fille. Alors le crime a été imputé non plus aux républicains cette fois-ci, mais aux Chouans, d'où le surnom de cette tombe, la tombe de la Pataude, le Pateau ou la Pataude étant des surnoms donnés aux partisans de la Révolution française en Bretagne. Et vous voyez, elle est fleurie. De multiples linges sont déposés. Le rite consiste là aussi à porter le linge d'une personne malade et de l'apporter sur la tombe pour demander l'intercession de cette personne de ce défunt qui va intervenir post-mortem, donc pour guérir les malades. Alors, je vous précise que les fleurs que vous voyez sont des fleurs naturelles. Et nous sommes sur une tombe qui se trouve au milieu d'une forêt. Il faut 15 à 20 minutes de marche avant d'arriver sur cette tombe qui n'est là aussi pas balisée, pas fléchée. Donc vous avez un exemple probant d'une dévotion populaire qui existe dans cette forêt d'Ille-et-Vilaine. Toujours en Ille-et-Vilaine, à la limite de la Loire-Atlantique, Martigny-Ferchaud, la tombe de Houillot, elle aussi datant de la Révolution française. On a plusieurs versions de la tombe de Houillot. En faisant des recherches à l'état civil, j'ai pu effectivement identifier la date précise de la mort. Il s'agit d'une personne de 22 ans qui est morte sur la seconde partie de la Révolution française et qui a été assassinée et enterrée sur place. Alors, cette mort, on va retrouver la notion de victime lorsque vous avez un décès. Il est d'usage de pratiquer une veillée funèbre, et puis après la veillée funèbre, le défunt est transporté dans l'église pour une cérémonie, un rite de passage, avec ce qu'on appelle la pesée de l'âme, puis l'inhumation. Et là, la mort est doublement injuste puisqu'elle est considérée, il s'agit d'une personne innocente qui a été assassinée, et elle est doublement injuste puisqu'il n'y a pas eu les rites de passage. Donc la population locale, et c'est l'une des clés d'interprétation de ces rites et de ces dévotions, la population a considéré qu'il y avait une injustice, que cette personne étant décédée d'une
mort violente, n'a pas en plus eu droit au rite funèbre. Donc il y a eu une dévotion qui a commencé sur la tombe. Et alors c'est l'histoire de la poule et de l'œuf, hein, savoir qui commence. Est-ce que les miracles précèdent la dévotion ou est-ce que la dévotion suscite les miracles? Toujours est-il que toutes ces tombes font l'objet de miracles. Alors, certaines sont, comme vous l'avez vu, sont parfaitement entretenues avec beaucoup de fleurs, et d'autres tombent en déshérence, comme celle-ci sur le Teil en Ille-et-Vilaine, où là encore, vous avez une tombe datant de la Révolution française, mais aujourd'hui abandonnée. Moi, je n'y ai pas trouvé de signe de dévotion. Il n'y reste plus que la pierre tombale. Ici à Péole, encore une tombe de dévotion il reste une petite dévotion. Vous voyez des luminions sur la tombe, vous avez une fleur également. Encore une tombe datant de la Révolution française, et toujours la notion de faire marcher les enfants. C'est-à-dire qu'on va déposer des fleurs, on va déposer des luminions, on va déposer des chaussures pour faire un apprentissage de la marche. C'est le cas également de l'abbé Cochon, lui encore une victime de la Révolution française, qui a été tué. C'était un prêtre réfractaire, un prêtre non-jureur, donc qui n'avait pas, en 1791, prêté le serment à la constitution civile du clergé, et qui célébrait des messes clandestinement. Il a été arrêté, il a été tué. Selon les rapports de l'époque, on a dit qu'il avait cherché à s'enfuir, et il a été effectivement tué sur un calvaire et enterré dans l'église de Plémet, dans les Côtes d'Armor. Cette tombe-là se trouve dans le bois de Camors, dans le Morbihan, à côté de Vannes. Donc vous voyez une tombe intéressante aussi, où vous avez de multiples crossettes, des chaussures, des linges, un peu de tout. Alors c'est une tombe, là on ne connaît pas l'identité du défunt. La tombe s'appelle Bearsant, en breton ça veut dire la tombe du saint. Elle se trouve en pleine forêt, là encore, non balisée, non fléchée, et comme vous le voyez, avec une véritable dévotion populaire. Donc les gens savent où se trouve la tombe, et ils y vont pour invoquer. Alors, pour invoquer le saint, afin de faire marcher les enfants, avec une adaptation de ce culte, puisque la dernière fois que je suis allé vérifier si le culte était toujours rendu, je me suis rendu compte qu'il y avait à la fois des chaussures d'enfants, comme la première fois où j'ai pu voir cette tombe, mais également des chaussures de randonnée. C'est-à-dire que les randonneurs se sont appropriés le culte et viennent aussi déposer des chaussures de randonnée, des bâtons de marche, pour être protégés par le saint de Camors pour leur périple, notamment pour partir à Saint-Jacques-de-Compostelle en pèlerinage. C'est la même chose sur cette tombe qui se trouve sur l'estran de la rivière d'Etel, dans le Morbihan, où vous voyez encore un linge qui est posé. Alors, le culte est intéressant puisque il s'agit, selon la tradition populaire, il y a deux versions là encore, d'une personne. On dit que c'est un républicain, un cavalier républicain qui aurait été tué par les femmes du pays et enterré directement sur l'estran. Ça, c'est une version tardive. La version la plus ancienne que j'ai trouvée, c'est non pas un cavalier républicain, mais un chouan qui blessé aurait fini par mourir sur place. Et donc, là encore, on a la notion à la fois d'une mort violente et d'une dévotion populaire en dehors d'une institution religieuse. Même chose à Surzur, où là, on a érigé littéralement un calvaire sur la tombe de ce soldat qui a été assassiné au retour de guerre. Et vous voyez, on dépose des peluches d'enfants, toujours ce rapport à l'enfant. Dans la forêt de Juigné, en Loire-Atlantique,
Là, vous avez des linges qui sont déposés. Vous avez aussi toujours des chaussures d'enfants. C'est une tombe qui date, elle aussi, de la Révolution française. Vous avez dans cette forêt deux tombes différentes. La tombe d'un ecclésiastique et la tombe de Fontbroyeux, c'est-à-dire des charbonniers qui sont morts, qui ont été fusillés pendant la Révolution. En Ille-et-Vilaine, certainement la tombe la plus connue, la plus courue, ce qu'on appelle la tombe de Saint-Lénard. Alors, c'est une tombe qui est antérieure, celle-ci, à la Révolution française, qui date du début du XVIIIe siècle. L'histoire a été reportée par le folkloriste Paul Sébillot. Il s'agirait d'un brigand surnommé Lénard qui miraculeusement s'était converti. Il avait trouvé la foi et il avait décidé de cesser son brigandage et d'aider les pauvres. Et malheureusement, pour lui, la première fois où il a décidé de porter secours plutôt que d'agresser ses victimes, il a trouvé une charrette qui était effondrée et comme Lénard était très fort, il a voulu aider le paysan à redresser sa charrette. Le paysan connaissait Lénard de sa mauvaise réputation et il s'est dit si Lénard m'aide, c'est qu'il veut me tuer après. Donc il a pris les devants, il a anticipé et il a tué le pauvre Lénard. Et donc cette mort, là encore violente, mort injuste, a suscité une dévotion populaire en dehors de l'Église. Et vous voyez, là, on est en bordure de la route de Rennes, toujours dans la nature. Alors, celle-ci est peut-être plus fréquentée que d'autres, puisqu'elle n'est pas en pleine nature, elle est juste à proximité de l'ancienne route nationale. Donc, facile d'accès, et on y vient en permanence pour déposer des fleurs et demander, là encore, des intercessions. Alors, on est en Bretagne, comme vous le savez, il pleut parfois, souvent, plusieurs fois par jour, et toujours est-il que les pèlerins ont là pris l'habitude de déposer leurs mots, leurs demandes dans des petits sacs en plastique. Donc, vous voyez accrochés aux branches tout autour de la tombe, vous avez des sacs en plastique où les gens viennent déposer leurs demandes, qui sont, comme pour l'abbé Forbiel à Saint-Malo, très polyvalentes. On vient demander la réussite aux examens, la guérison, le retour de la femme ou du mari infidèle, ou avoir des enfants. En fait, c'est un culte très, très polyvalent. Ici, la tombe de l'abbé Mulot, ce que j'ai qualifié d'infirmité qualificatrice parce qu'elle est intéressante. Nous sommes sur une tombe du XVIIe siècle, donc plus ancienne, antérieure à la Révolution française. L'abbé Mulot était le supérieur d'une congrégation religieuse de Saint-Laurent-sur-Sèvre, en limite Loire-Atlantique et Vendée, qui venait prêcher dans le Morbihan. Et le père Mulot s'est blessé au pied et il est mort du tétanos. Et donc, d'où ce qui explique là aussi le fait de venir implorer le père Mulot pour faire marcher les enfants, puisque sa blessure était son infirmité, la cause de sa mort est devenue le mode opératoire. Mais ce qui est aussi intéressant, c'est que le père Mulot prêchait pour que les Bretons cessent d'être enterrés, d'être inhumés dans l'intérieur des enceintes religieuses, des sanctuaires, et que les corps soient transférés dans des cimetières. Donc on est sur une période où les ossuaires ont commencé à disparaître en Bretagne pour avoir une inhumation en pleine terre. Et donc, ça a été à Questembert, nous sommes dans le Morbihan, ça a été le premier mort du cimetière à être enterré dans le cimetière, et l'exemple du père Mulot a décidé les Questembertois de se faire inhumer dans les cimetières. Mais
revenons et je terminerai là, le point commun entre toutes ces morts, c'est des morts injustes, des morts violentes, avec des inhumations hors, sans le rite de passage par l'Église. Et tout à l'heure, je vous ai montré l'exemple de tombes où la terre était nue, la terre était gâtée. Ça permet de faire un lien avec un épisode de la geste arthurienne. Lorsque le roi Méhénier, le roi malade, souffre, Perceval puis Galahad vont visiter le roi malade et partir à la quête du Graal pour guérir le roi malade. Et le roi est malade parce qu'il a fauté, et il a fauté, donc la terre est malade. La terre devient infertile, non féconde. Et je pense qu'on peut, par cet épisode de la légende du Graal, expliquer les rites que nous avons dans les tombes de Kistinik, notamment et d'autres lieux de l'Oudéac, où la terre, effectivement, l'herbe ne repousse plus sur la tombe, parce que le crime a été commis, la terre a été souillée, et donc il y a une manifestation une relation qui se crée entre le mythe, la légende et la dévotion. Alors, je termine ici par Saint Mélard. Saint Mélard est intéressant parce qu'il a son tombeau à Lanmeur, dans la crypte de Lanmeur, mais il a aussi sa tombe populaire à Lanlou. C'est-à-dire qu'il a deux tombes, Saint Mélard. Il est honoré en deux lieux, à la fois dans une enceinte religieuse et en pleine nature. Et l'histoire de Saint Mélard, donc nous sommes là nous ne sommes plus dans la légende, nous ne sommes plus dans la superstition, nous sommes dans l'histoire, était le fils du roi de Cornouailles, et son père, Millot, étant décédé, son oncle avait décidé de prendre la place et de supprimer son neveu. Donc il a diligenté un de ses hommes de main pour mutiler Mélard. Ce qui a été fait, on lui a coupé la main droite et le pied gauche. La main droite pour qu'il ne puisse pas porter l'épée, et le pied gauche pour qu'il ne puisse pas monter à cheval. Donc, mutilation rituelle qui empêchait Mélard de régner, puisqu'il n'avait pas la capacité, effectivement, de porter l'épée et de monter à cheval, donc il ne pouvait pas être un chevalier et un roi régnant. Mélard s'est fait greffer une main d'argent et un pied d'argent, ce qui fait qu'il a retrouvé ses qualifications, son intégrité physique, et qu'il aurait pu régner. Mais son oncle qui souhaitait se débarrasser de lui l'a fait décapiter, et c'est ainsi que Mélard a été sanctifié. Alors, je vous raconte cette histoire puisque elle a un lien avec l'infirmité qualificatrice dont je parlais tout à l'heure, et elle a un autre lien avec le pied de la marche. Et le rituel du pied déchaussé que nous avons dans la mythologie celtique pourrait peut-être, c'est une hypothèse que j'ai avancée, peut-être expliquer les chaussures d'enfant que nous avons trouvées sur les différentes sépultures en Bretagne. Ces chaussures d'enfant qui sont déposées pour faire marcher et accélérer l'apprentissage de la marche des enfants. Ces chaussures votives sur les tombes sont, à mon avis, autant de viatiques pour voyager dans l'au-delà. Et le rituel du pied déchaussé, on va l'avoir à la fois en Bretagne avec l'élection du maire de Brest avant la Révolution française, mais on va le retrouver également dans la mythologie irlandaise avec
le haut roi d'Irlande qui va poser son pied sur la pierre de Fal à Tara, et Pierre va crier ce qu'on appelle la pierre de souveraineté pour marquer que le roi est légitime. Donc ce rite des chaussures d'enfant est déposé sur les sépultures pourrait, selon moi, avoir son origine sur ce rituel qu'on trouve à la fois en Bretagne, en Irlande, mais aussi en Écosse, donc dans les pays celtiques, mais qu'on va retrouver également en Inde avec le pas de Vishnu ou dans la mythologie scandinave avec la chaussure de Vidar. Voilà, rapidement, et puis l'heure passe, donc je vais vous rendre la parole. Voilà rapidement cette petite balade sur les tombes de mémoire en Bretagne qui demeurent nombreuses avec une dévotion qui perdure, comme je vous l'ai expliqué tout à l'heure. On a une actualisation, une adaptation de ces tombes euh, par notamment les randonneurs qui aujourd'hui vont reprendre l'usage ancestral, mais aussi sur une tombe récente. Par exemple, la dernière tombe recensée, elle date de 1968, donc nous sommes au XXe siècle, nous ne sommes plus au XIXe, au XVIIIe ou au XVIIe siècle. C'est la tombe d'Olive d'Anzé à Plogoff, donc une moniale bénédictine qui fait l'objet d'une dévotion populaire sur sa tombe à Plogoff, dans le cimetière de Plogoff. Je vous remercie de m'avoir écouté et puis je vous souhaite un très bon colloque. Merci. Si vous en êtes d'accord, étant donné que ChatGPT a traduit le document que vous m'avez transmis, je vais pouvoir lire peut-être la conclusion, les éléments de conclusion pour qu'ici tout le monde ait bien les éléments que vous avez dégagés en commentant la série d'images. Très bien, très Voilà. bien. Bueno, pues entonces, como le decía a Bernardillo, tuvimos la traducción inmediata de su texto gracias a ChatGPT y entonces voy a leer los elementos de conclusión porque yo creo que es importante concluir también de esa manera. Entonces decía, hoy en día en Bretaña persiste una relación singular con la muerte a pesar de una descristianización acelerada desde finales del siglo XX. La concepción de la muerte en la tradición bretona induce una habituación a lo sensible y a los pasajes entre mundos. En la creencia bretona, en el más allá no hay segregación, no hay inadaptación, no hay rechazo, sino una aceptación, una aprehensión y una práctica global de los mundos visible e invisible, de lo que se puede medir y de lo que no. Es cierto que los hombres ya no mueren en casa, los muertos ya no se entierran en el centro del pueblo. La Iglesia Católica ya no es el guardián moral de la sociedad moderna. Estos cambios e incluso esta pérdida de puntos de referencia desorientan, pero la devoción popular continúa. Los muertos no se olvidan, siguen siendo intercesores entre los mundos. Bueno, muchas gracias. Merci beaucoup.
Sí. Primeiro aí. Que? Necesito ordenador. Gracias, Cristín, por tu intermediación en ChatGPT. Ayudada, quero decir. Reanudamos a sesión e agora coas intervencións de Rafael Quintía e César Portela. Se non é moito intromisión, cunha media hora para cada un sería menos, vale. E despois podemos facer o coloquio, un descanso e a conferencia final. De modo que, como xa fixe unha breve presentación antes, dou a palabra neste momento a Rafael Quintía Pereira, que recordo que vai falar sobre transformación da ritualística funeraria na Galicia contemporánea. Bueno, moitas grazas. Bo día. Bueno, grazas a Ramón Viares pola presentación, grazas ao Consello da Cultura Galega por este convite. Intentarei axustarme o tempo e se pode ser un pouco menos tamén, ainda que, bueno, falar da morte podería levarnos toda a vida ou toda a eternidade, non? Como se di popularmente, pois imos falar dunha das dúas certezas que existen na vida, non? Unha é a morte, a outra son os impostos, pero, bueno, os impostos é bastante máis tráxico que o que imos falar hoxe. Vou abordar o tema das transformacións da ritualística funeraria na Galicia contemporánea dunha forma, obviamente, breve, como require, e é unha charla que está directamente conectada, imagino, con todo o que se expuxo onte, sobre todo o que falaría Marcial Gondar, non? Sobre todo sobre esa transformación da percepción e da integración da morte na sociedade actual, non? Primeiro que hai que decir que algo lóxico é que o cambio social acaecido no país, non? Nas últimas décadas, sobre todo dende a segunda metade do século XX, non? Ata a actualidade, o cambio social e, por suposto, o conseguinte cambio cultural xera unha transformación do rito, inevitablemente, non? O cambio da propia ideoloxía da sociedade leva implícito unha nova práctica ritual, sobre todo aquelo vencellado ao mundo da religiosidade, non? Son múltiples os factores que teñen que ver con esta transformación da ritualística. Aquí simplemente citamos algúns deles, non? Sobre os que reflexionaremos, de todos os que poderíamos falar. Un é a nova concepción da morte, que é o que xa se ten falado aquí, non? Dende logo, a concepción que temos hoxe da morte non é a mesma que había hai unhas décadas, e non é a mesma que tiña, por exemplo, a miña avoa, que faleceu hai 3 anos, non? Hai tamén agora abordaremos cada un destes puntos de unha forma máis pormenorizada, non? Hai unha perda do peso do catolicismo, que non da religión, non? Ese mito da ilustración de que o futuro, non? O imperio da razón e a desaparición da religión, que religión e razón non son cousas antagónicas en absoluto, non é certo. As sociedades actuais, as religións están máis vivas que nunca. Outra cousa é a perda do peso das religións institucionalizadas ou as religións hexemónicas, como é o caso do catolicismo, neste caso en Galicia, ou do cristianismo a nivel europeo. Pero vemos, por exemplo, que outras religións proselitistas, como pode ser o Islam, cada día teñen máis adeptos. Vemos novas formas de religiosidade, de espiritualidade, que di agora tamén a xente, o auxe de corrientes filosóficas ou espirituais orientais, bueno, o neopaganismo, o movimento New Age, todo isto entronca directamente con estas novas formas de religiosidade, non? Entón, hai unha perda do peso do catolicismo e, polo tanto, dos seus paradigmas, das súas formas de ver e integrar a morte, das súas concepcións do alén e, por tanto, do seu paquete ritual que acompaña todo o corpus de
de crenzas tamén vai mudando. Un aspecto importante a nivel social é o cambio da propia ideoloxía da sociedade actual capitalista chamada moderna, non? Que é o imperio do individualismo, fronte a unha sociedade máis holística, que son unha das características desto que se chama sociedade tradicional, que a mí tampouco me gusta moito, porque transmite certa idea de inmobilidade, e a sociedade tradicional nunca foi inmóvil, sino que era, como toda a sociedade, se adaptaba aos tempos, non? Pero esa idea da sociedade holística, onde moitas veces o propio interés individual queda supeditado ao interés do común, está mudando. E iso ten unha repercusión directa nas prácticas rituais, non? Seguro que todos e todas tendes escoitado isto de, bueno, non vou enterrar, é que a mí non me gusta, a mí séntame mal, é que eso era impensable antes. Todo o mundo sabe que un representante, polo menos de cada casa, tiña que ir a todos os enterros da parroquia, non? Porque o enterro e o velorio é un acto social e requiere unhas obrigas sociais, non? Eso de antepoñer o teu interés individual, non? O colectivo, ou o que marca a propia comunidade, non era algo que fose tan habitual. E logo, por suposto, o proceso de cambio da propia forma de organización sobre o territorio, a urbanización da sociedade, a industrialización, ten unhas repercusións importantes. Entón, veremos algúns destes factores. A relación, bueno, non me vou parar a falar da relación coas ánimas, porque creo que falaron onte, falaría de algún xeito, de forma transversal, marcial, non? Pero, dende logo, unha das cousas que influye na práctica ritual, e a práctica ritual está vencellada ao corpo de crenzas, é a relación que temos coas ánimas, cos que xa non están. Si varía a relación que temos cos que xa non están, varía tamén os ritos, entre eles o culto ás ánimas, non? Na sociedade galega existiu, e sigue existindo, sobre todo en moitos ámbitos, unha relación simbiótica coas ánimas. Eso de que a morte non rompe, por exemplo, as relacións de parentesco que existen, nin as vinculacións. Esa persoa pasa a estar noutro estadio que se califica con un adxetivo que é o difunto de tal, o difunto que nos indica que está presente pero está noutro plano. Entón, os mortos, os defuntos, pídeselle favores, ténselle unha devoción absoluta, unha devoción, que isto é importante, que deixa a súa pegada na construción cultural da paisaxe. A paisaxe, falábamos antes de que os mortos viven na memoria, viven tamén na paisaxe, ou vivían. A paisaxe galega evoca constantemente a idea dos que xa non están, nos petos de ánima, nos cruceiros e xa, no neolítico e no calcolítico con todas as construcións megalíticas. Incluso a importancia no artellamento da parroquia do que é o camiño dos defuntos, algo que muda precisamente coas normativas de traslado do defunto, co cual se altera o propio trazado do camiño dos defuntos que marcaba un espazo de carácter simbólico na propia parroquia. E iso, poñemos un exemplo claro. Adiántome cousas que vamos a ir comentando durante a exposición, pero é importante, non? Como a paisaxe evoca a memoria e evoca os difuntos e a importancia que ten na construción cultural da paisaxe a presencia dos mortos. Na miña parroquia, son de San Martiño de Salcedo, Pontevedra, cando se fixo a autopista, a 9, levou por diante o trazado do camiño dos difuntos. O camiño dos difuntos é sagrado. É tan sagrado que a terra do camiño dos difuntos, a terra pola que pasa o viático, é utilizada en prácticas rituais da medicina galega, por exemplo, entre outras prácticas máxicas. Bueno, pois, os enxeñeiros fixeron unha ponte para comunicar dun lado a outro un barrio, o barrio da Esculca, do barrio de enfrente. Pero non fixeron a ponte por onde iba o trazado do camiño dos difuntos. Eso ocasionou unha protesta que obrigou a facer outra ponte ao lado da que xa estaba. Entón, agora temos unha ponte aquí e outra a 50 metros, porque o camiño dos difuntos é ese. E ainda que se altere físicamente a xeografía do territorio, a nivel simbólico o camiño está marcado.
E está marcado tamén na memoria e debe respetarse. Entón, isto se altera tamén con algunhas das prácticas actuais. Entón, había unha relación moi íntima cos mortos, axuda ás ánimas do purgatorio. Lembro un cura que me decía: eu a quen lle teño realmente fe son as ánimas, non? Porque son quen vai falar por ti mellor que a túa familia, non? Que xa está do outro lado, non? Esa especie de buscar o enchufe no alén, non? E, bueno, ese culto, esa perda do culto ás ánimas tamén influye no debilitamento dos vínculos que se establecen entre os vivos e os mortos. E iso ten repercusións directas coa práctica, non? A morte, como decíamos ao principio, muda, non? Esa diferencia, se ten falado moitas veces, entre o mundo rural e o mundo urbano, ou agora xa poderíamos falar do antes e do agora, non? Coa sociedade actual na que existe unha negación constante da morte, frente ao que era unha aceptación e unha integración dunha realidade irremediable, non? Hasta moi pouco, só ainda se ve na xente maior, non? A capacidade que ten de aceptación da morte, dunha realidade, xente que medrou nunha sociedade onde a morte estaba presente constantemente, porque era moi fácil morrer, non? Hoxe en día, os cambios tecnolóxicos, sanitarios e higiénicos fan que, así todo, bueno, a xente con patoloxías moi graves dende o nacemento poda sobrevivir. Antes non había unha selección natural e a xente estaba familiarizada coa morte, xa non digamos as mulleres, que o habitual era ter moitos abortos, moitas pérdidas de fillos. Por exemplo, a miña bisaboa, o meu avó foi o quinto fillo e o primeiro que lle viviu. Imaginade se as mulleres estaban asociadas, se entendían ben o que o tema da morte, non? Entón, hai unha negación. Eso lévanos a unha ocultación dos mortos que se plasma incluso na normativa legal a hora de expoñer os mortos no velatorio, establecendo unhas barreiras físicas que, como me comentaba unha señora, lembro, cando o ano pasado, o anterior, que fixemos o documental sobre a morte en Galicia, a parroquia do Alén, e me decía que vivimos de costas e que agora xa non podes nin tocar o morto, que hai unha barreira física, hai un cristal nos velatorios que impide o contacto con ese familiar, non? Entón, se produce unha ocultación frente á exhibición, non? Pero o problema é que, por moito que ocultemos, a morte existe, non? E se non temos consciencia que a morte existe, non la temos integrada, despois o que pasa é que algo que é unha traxedia convírtese nun shock traumático, como é hoxe en día, que require asistencia médica, porque xa os propios servicios, os seguros funerarios, xa che dan asistencia sanitaria. Home, eu entendo que unha morte pode ser traumática, morte dun fillo, unha morte inesperada, un accidente, unha catástrofe, pero non todas as mortes teñen por que vivirse de forma traumática, non? E isto ten que ver con esa ocultación. Hai tamén unha soidade frente ao que é a socialización da dor. A socialización da dor leva implícito uns ritos que non son os actuais, uns ritos nos que participa toda a comunidade, non? Empezando polo propio velorio. Isto leva a esa ausencia de mecanismos sociais e culturais de amparo, e calquera que teña xa certa idade ten vivido isto directamente. Hoxe en día ainda se sigue velando nas casas en moitos lugares, pero quen vivise un velorio na casa sabe o que significa durante todo un día, toda unha noite, chegar aos veciños, falar, acatarse a posibilidade de chorar, de canalizar todas esas tensións, a sensación de amparo. Hoxe en día dice, non, é que vamos a molestar. Non, non vas a molestar, vas a acompañar, vas a axudar. Entón, e lembro despois a sensación de baleiro unha vez que acaba todo. Unha vez que acaba a teatralización da morte, é necesario a teatralización da morte, viña o sentido de baleiro, os 2 días. Hoxe en día o sentido de baleiro é dende o momento 1, por esa soidade, por esa ausencia de mecanismos sociais de amparo, porque se fomenta a represión dos sentimentos, salvo que a morte sexa dun famoso, entón saímos á rúa, colocamos osiños, ramos, entón exteriorizamos, pero parece que está hasta mal visto amosar esa dor. E iso repercute, por exemplo, no que eu chamo os enterros con gafas de sol, que é algo que
que non nos paramos a meditar sobre eso, pero é moi significativo. Por que hai que usar gafas de sol nun velatorio nun enterro? Que ten de malo que se vexa que unha persona chora ou que ten os ollos colorados de chorar? Somos artistas todos de Hollywood. Eu ainda estive en enterros, non hai moito, observaba e quedei fascinado, era un enterro en Mesía, non había ninguén con gafas de sol. Pareceume maravilloso. Hasta tal punto que se levou o corpo, a caixa, levouse a man hasta o cemiterio, non? Despois de velalo na casa. Entón, isto que parece unha tontería está reflectindo precisamente esa represión dos sentimentos que despois produce os problemas que temos, non? A xestión do duelo, por tanto, tamén hai unha presión social para reducir o duelo. Xa non se exterioriza o duelo, isto do luto se considera algo atrasado, algo antigo, pero moitas veces podía ser unha especie de cárcere simbólica para as persoas que igual non desechaban levar o velo, pero era unha forma de marcar que esa persoa estaba nun estado liminal, nun estado de trans, hasta que xestione esa perda dun familiar, e iso require un tratamento especial, non? Me falaba con unha amiga psicóloga que me decía, es que antes os nenos puñanlle un pano negro no brazo, iban ao colexio e tiñan un trato especial, porque sabían que ese neno acababa de sufrir unha perda e requería unha atención especial, non? Isto que agora se fala tanto na educación, da educación individualizada, pois xa estaba presente na nosa cultura, non? Así que estes cambios influyen directamente na práctica ritual, como veremos a continuación, non? Igual que a propia idea da mala morte ou da boa morte, non? A morte no que un se pode preparar, despedirse, deixar todo arreglado, toda esa burocracia hoxe maior, frente ao que nos consideramos agora unha boa morte, que é o que antes se consideraba unha mala morte, que é morrer de súpedos sin enterarte e logo quedan as cousas pendientes. A miña tía aboa ten preparado hai anos un caixón da cómoda a roupa que quere que lle poñan cando morra. Ela ten todo listo. E iso dalle tranquilidade. Non é unha obsesión, é simplemente deixar as cousas arregladas para ter unha boa morte. Entón, a posición da Igrexa, falábamos dos cambios ideolóxicos ou a perda do peso da Igrexa. Hai unha perda clara de influencia social da Igrexa e iso xenera en moitas persoas, a nosa comunidade, un cambio nas crenzas escatolóxicas. Hai novas ideas sobre o máis alá. Xa non existe exclusivamente un paraíso, non? O ceo, o inferno, o paso intermedio do purgatorio, que é unha especie de reválidas. Hai outras opcións para moita xente. E se introducen, polo tanto, con esta perda da Iglesia, non? Como única fórmula hexemónica na xestión do transo, se introducen novos ritos e entra con moita forza a incineración, que obviamente hai un século non existía. Si existía hai 2000 anos, pero non existía hai un século, non? E iso xenera un debate tamén na propia Iglesia, como vamos xestionar unha realidade que cada vez ten máis peso, a incineración. Ademais, xurden o cemiterio civil, fronte a exclusividade do cemiterio religioso. Lembrades, o cemiterio religioso, bueno, antes falábamos en Xermade, o cemiterio vello de Xermade, que xa está desacralizado, ten un anexo con un muriño para aqueles que morrean en pecado. Non se podían enterrar en Campo Santo, pero estaban nun anexo, non? Entón, xa hai unha nova forma de cemiterio, xa hai outros lugares onde reposar os corpos, que son os cemiterios civis. E, polo tanto, con esa nova sociedade aparecen tamén as cerimonias de carácter civil frente a cerimonias puramente católicas que tiñamos, non? A desacralización dos campos santos, non? Bueno, aquí está o teu cemiterio, non? No decreto da Xunta, que se rixe toda a normativa en cuestión funeraria, dice explícitamente, está sacado do texto, non? No presente decreto supérase a anterior distinción entre cemiterio parroquial, confesionais e particulares, entendendo que o determinante desde o punto de vista xurídico é o uso das instalacións o que debe prevalecer e ser examinado a marxe da súa consideración como confesional ou non. Esta é unha realidade nova, que nace destes cambios sociais, non? Por suposto, este cambio social, o proceso de urbanización da sociedade, xera tamén novas normativas en materia funeraria.
normativas de carácter higiénico, sanitario, de burocracia. Hai novas formas de xestionar os mortos, hai unha limitación do espazo físico nas propias cidades, hai unha necesidade de crear novos espacios para albergar os corpos mortos, creándose cemiterios, pero xa fora da comunidade, por lo tanto xa estamos apartando os mortos do centro, do punto de centralidade da comunidade, que era a igrexa, o cemiterio parroquial al lado, o adro da igrexa, onde toca a panorama, e ti ves a panorama sentado no muro do cemiterio, como foi sempre, esa forma de ter integrados os vivos e os mortos dentro dos espacios de socialización da comunidade desaparece coa creación o cemiterio de Almudena. Eu teño un tío avó no cemiterio de Almudena e a primeira vez que fun ali, claro, deu-me un shock cultural, porque eso de entrar no cemiterio en coche, que haxa paradas de autobús e que o corpo se poña a 5 metros de altura cunha grúa e que nin siquiera podas tocar a lápida, podeñer algo, se non tes unha instalación, unha escada, pois chocaba, non? E que che den un mapa para localizar despois a túa tumba. Isto que é, non? Bueno, pois aparecen tamén en moitos lugares se creando, por exemplo, o proxecto que había no Concello de Pontevedra, a creación de campos de cinzas para poder depositar as cinzas dos difuntos que se incineran, porque hai un problema coa xestión desas cinzas e un problema tamén a nivel religioso. Hai a instauración dos establecementos para velar os defuntos, os velatorios, que sufriron, cando se empezaron a implantar, pues, había rechazo, rexeitamento a velar en un tanatorio, que é algo así como un parque de bolas para os defuntos, non? Antes se facían os aniversarios na casa, agora fanse en lugares, porque para non molestar e para non manchar, levanse os cativos a un parque de bolas, pois os velorios fanse nos tanatorios. Precisamente, quizás, unha das cousas que máis provocou a implantación dos tanatorios é esta pauta que temos en Galicia de se o ten o dalao, non vamos ser menos, aínda que non se usasen. De feito, nos teñen proposto, lembro, charlas en tanatorios porque non se usaban para nada. Unha aldea, unha parroquia, había un tanatorio, había que darlle un uso para uso social. Despois xa se empezou a usar para os seus fins. Hai unha regulación nova do traslado do corpo que impide precisamente o traslado a pé, a non ser que estés pegado ao cemiterio, e hai unha eliminación, eso xenera, como decíamos antes, unha eliminación de elementos etnográficos referentes á cultura da morte na propia xeografía. Por lo tanto, empeza a desaparecer esos referentes á morte na propia xeografía, porque desaparece ese camiño, desaparece esa vinculación aos defuntos e desaparece unha serie de elementos. Por lo tanto, desdibúxase todo ese camiño, toda esa outra realidade paralela que é a xeografía dos mortos. Hai un incremento á burocratización. Antes a xente quería deixar as cousas arregladas. Hoxe en día, este incremento da burocratización, certificado de función, actos de última vontade, certificado de contratos de seguro, partición de ardanza, pago de impostos, plusvalía, todo isto xera que, dende a perspectiva popular, tamén a morte sexa un marrón. Só hai que falar con calquera que lle acaba de morrer un familiar o lío que ten o tema da burocracia. Isto é un marrón. E leva implícito unha profesionalización desa burocracia, un servicio que xa te ofrecen os propios servicios funerarios, xa se encargan de xestionarte isto, xa tes o paquete o todo incluído, dende a asistencia sanitaria, médica ou psicolóxica, hasta o abogado que te arregle o marrón de ter un morto na casa, cos seus plazos, ademais, legais. A transformación do ritual afecta, sobre todo, debido tamén ás novas legislacións, ao lugar da morte. Ahora, maioritariamente, a xente morre nos hospitais, o lugar do velorio, o traslado do corpo, o lugar de enterro, que xa non é exclusivamente o Camposanto, hai outras opcións, pola implementación da incineración, a propia xestión do corpo morto, o que eu chamaba as valedoras do transo, que fundamentalmente eran as mulleres. Eu lembro cando morreu o meu avó na casa, morría, lembro que deixou de respirar,
Entón, eu achegueime cun espello para ver se respiraba, onde dixemos, está morto. Bueno, ten que haber un médico, obviamente, non? Pero considerase que está morto. Nese momento, a familia directa, o sea, a miña avó, a miña nai, abandonan o espazo e entran estas valedoras do transo, que en este caso eran as súas irmás, normalmente as mulleres, e se encargan da xestión do corpo morto, de limpalo, de vestilo, de preparar todo para o culto, e a resto da familia xa se pode dedicar exclusivamente a chorar, a laiarse e a xestionar ese duelo. Péchanse, elas coñecen o ritual, pechan as ventas, empezas a preparar café, a preparar todo, non? Hoxe en día a normativa establece outro tipo de comportamentos, incluso xa hai profesionais para a propia xestión do corpo morto. Altérase tamén a comunicación da morte, sobre todo a comunicación sonora da morte. Hasta hai unhas décadas existía unha codificación sonora a través do toque dos sinos, das campás, que nos iba indicando a toda a comunidade en que etapa do rito estábamos. Estáse velando na casa, o corpo sai pola porta, o corpo está no viático, o corpo chega á igrexa, o corpo introdúcese na igrexa, o corpo do defunto sai da igrexa, chega ao cemiterio e o toque a terra está enterrado. Entón, facíase partícipe a toda a comunidade, sabía constantemente en que fase estábamos e cada un podía ir graduando a súa participación no rito. Hoxe en día, eso, salvo o toque a morte, que xa a xente xa non sabe se está tocando a morte, a arrebato ou o tentenube, desapareceu e nacen outras formas de comunicación, como veremos, non? E, por suposto, tamén a participación no rito, do público ao privado. O pago dos enterros tamén cambiou. Eu hai uns anos fixen un traballo en lugares de Galicia ainda existe o pago mancomunado dos enterros, onde todos os veciños da parroquia, cada casa aporta, escota cartos para o pago mancomunado, porque un pago dun enterro era un gasto imprevisto e moi grande para unha familia e se pagaba de forma mancomunada. Hoxe en día eso está mudando porque incluso se considera como non de bo gusto ou que eres pobre, entón xa en moitos lugares xa a xente reacia a acoller os cartos, pero establecían uns mecanismos maravillosos de don e contradón, falábamos Mos, donde cada familia apuntaba o que dera a outra, cando morría un desa casa iba a saber canto deron, entón hai que a contraprestación sempre ten que ser un pouco maior da recibida, e se establecía toda esa trama, non? Hai, como dixen, este incremento da legislación, o decreto 151/2014 do 20 de novembro, da Sanidade Mortuaria de Galicia, establece precisamente, entre moitos dos seus capítulos, pois como debe ser o traslado, como debe ser os servicios funerarios, como debe ser a xestión, a inhumación, a exhumación. Todo isto agora está regulado, polo tanto, eso ten influencias directas no rito. Por exemplo, o traslado do morto, o traslado antes a pé, o rito de acompañamento do cadáver, con toda a rica ritualística que supuña de ir parando nos cruceiros, ir parando nos pousadoiros, ir facendo ofrecementos ás ánimas dos difuntos, ir facendo responsos en cada casa. Eso desaparece no momento que o corpo se traslada de forma individual e anónima nun coche, que como maioritariamente se fai hoxe en día. Por lo tanto, xa perdemos unha parte dese rito de acompañamento, non? De feito, o decreto citado establece que a condución do traslado cadáver poderá efectuarse en coches fúnebres, en furgón, ferrocarril ou avións. Non fala, obviamente, a pé, porque eso ocasionaría molestias á comunidade. Porque prima o dereito individual, o dereito colectivo, neste caso, da participación social na práctica do acompañamento e do rito de despedida. O locus do velorio tamén muda, do fogar. O fogar, isto era para min, claro, outros dirá, pero como falo dentro da miña perspectiva, para min era maravilloso esa transformación que se produce no fogar, de ser o fogar o lugar de intimidade a ser un novo punto de centralidade social no momento que había un falecido nesa aldea, nesa parroquia. As portas ábrense e acude toda a comunidade. Se encargan uns de preparar comida, bebida, e a xente entra na casa. De repente a casa abre as súas portas. Algo que só pasa
O que só pasaba nos enterros, nos velorios, me refiro, e no entroido, que é outro momento liminal, sagrado do ano, no que tamén as casas se abren. Non? O velorio no tanatorio supón unha especialización e unha profesionalización do transo e, polo tanto, tamén unha deslocalización do propio rito. Prácticas rituais que suceden na casa non se poden facer no velorio. Dende pechar as ventás, montar o ceo, cubrir os espellos, todas estas prácticas que teñen que ver dende a nosa perspectiva, xa dende unha perspectiva máis antropolóxica, coa xestión dese transo e o peligro do defunto no momento do transo, desaparecen cando se fai nun velatorio. Non? E temos esa visión da casa do defunto como un velorio autoxestionado, onde a muller adquire unha importancia fundamental nesa xestión do transo, esa idea, como decía, da casa aberta, do centro social, o tanatorio, onde hai esa xa profesionalidade, e se vedes os servicios que ofrecen, pois xa tendes as notas de condolencia na web, ou por WhatsApp, xa non é necesario as campás, os crematorios, traslados, a ceremonia privada, que é algo que falaremos agora, xa tes todos os servicios completos. É unha externalización de algo que antes era autoxestionado. Non? Chámame a atención esta... chámame a atención esta frase que figura na publicidade da página web dun dos tanatorios. Non? Dice, el Tanatorio Marín es un edificio concebido para proporcionar una estancia agradable a los familiares de los fallecidos en momentos tan duros. La ubicación, así como el aislamiento de la edificación, permiten preservar en todo momento la intimidad de los familiares. Como aillamento? Como aillamento? Si a morte é un feito social e debe ser un feito participativo. Uns participan máis que outros, o morto, no? O morredor, como decía Marcial Godard, participa de outra maneira. E a intimidade. E isto leva directamente a este concepto que é o do carácter da privacidade. Non? No velatorio xa se instaura legalmente unha separación entre vivos e mortos, porque no propio decreto establece que a zona de exposición do cadáver ten que constar de dúas partes, onde está a xente, a área para o do, e a área de exposición do cadáver que contará con refrigeración e disporá dun termómetro, indicador visible e un cristal, o sea, unha barreira física que impide o contacto, que impide que a xente se achegue, se quere, e vi que o morto o acompañe. Non? Entón, eso xa incide directamente no rito. Pero a idea do privado e a idea do público lévanos tamén a unha desocialización da morte. O concepto do privado tamén cambiou hoxe en día, o que se consideraba privado e público. Agora mesmo estánse desenvolvendo enterros de carácter privado. A xente di, o enterro será privado. Falaba con un amigo cura e me decía, eu non entendo como pode ser un enterro privado, pero logo lo anuncian en prensa. Non ten ser, se vai ser privado, para que anuncias en prensa que vas a facer un enterro privado. O problema do enterro privado é que é un enterro privativo do dereito da comunidade a acompañar e participar na despedida desa persona. O sea, é un dereito de todos. Desde a perspectiva cristiana está clara, porque a comunidade cristiana ten dereito a acompañar a un membro, ¿no?, da fe na súa despedida. Pero cando a familia rompe esa trama dos vínculos sociais do falecido, impedindo que amigos, compañeiros participen no rito, está privando dun dereito ao propio morto. E non só ao propio morto, a toda a comunidade, que eu teño dereito a despedir, pois, o que foi o meu profesor, o meu amigo, porque esa persona estaba integrada nunha trama social que ten que participar do rito. Para concluir, simplemente cito tamén estes cambios na xestión do cadáver, as dúas alternativas que hai hoxe en día, a inhumación, que pode ser en fosa, en nicho, panteón, por exemplo, personas famosas, e a cremación, o establecimento do columbario nos propios cemiterios, as cinzas na casa ou lugares onde se botan as cinzas, a veces de forma ilegal, porque se quere ser botado ao mar, pois a min pareceme ben. Entón, a inhumación está incrementándose, triplicouse nos últimos 15 anos, igual que hai un incremento das cerimonias non religiosas, 80
86 frente ao 14%. España ten o maior número de crematorios en Europa, polo menos os datos do 2003, ten 537 fornos crematorios e temos 17.672 cemiterios, e 2.500 tanatorios. A porcentaxe de cremación de falecidos no 2020, que son os últimos datos que obtiven, era do 45,5%. Eso é moi importante. Eso levou, e con isto xa rematamos, de verdad, a que a Igrexa teña que establecer unha nova postura e sacar un documento no 2016, que é este, para resucitar con Cristo, dicindo que se acepta esa nova forma de incineración, pero que hai que ver como se fai coas cinzas. Prohíbese botalas na natureza ou gardalas na casa, porque ten que haber un lugar sagrado para velar e rendir culto a ese corpo, neste caso xa en cinzas, que é o que establece a Iglesia Católica. Dice, en concreto, no cemiterio ou nunha igrexa, unha área especialmente dedicada a tal fin pola autoridade eclesiástica competente, porque precisamente a presencia física nun lugar físico concreto do corpo ou das cinzas favorece a compaixón, o respeto aos corpos, a lembranza e a oración, é dicir, favorece o rito, a práctica ritual, ainda que un pode botar as cinzas do seu pai no mar e establecer o seu rito privado de ir cada aniversario a esa praia. As conclusións, polo tanto, son que hai un cambio ideolóxico que produce cambio no ritual funerario, influídos por materialismo, individualismo, laicismo, as novas religións, todos estes cambios a nivel ideolóxico. Hai un cambio social que provoca novas formas de xestionar os mortos e de relacionarse entre nós, con ese auxe do individualismo frente á sociedade máis holística. Hai unha maior presenza do Estado en todo o que ten que ver coa morte, coa normativa e intervención estatal, incluso no propio rito de despedida. Hai un cambio cultural que xera unha nova forma de integrar e interactuar con morte, e hai un proceso grande tamén forte de aculturación e de perda do que eu e outros antropólogos consideramos sofisticados mecanismos válidos para xestionar de forma natural o irremediable. E agora xa terminei. Facemos cambios, sí. Moi ben, moitas gracias Rafael Quintiá, e agora vai intervir César Portela. Vamos a rexir o tempo no modo que nos dé lugar a un pouco de coloquio despois, porque creo que son moitos os puntos que se suscitan, pero antes de entrar neso, ten a palabra don César Portela. Moi bons días. Eu vou intentar abreviar todo o posible a miña intervención. Para eso xa vou a pasar unhas diapositivas que contan un pouco a imaxe do cementerio que eu quería contarvos, que é o cementerio de Fisterra, e vou a ler un texto para non perderme un pouco unha obra da que podía estar falando 3 ou 4 días seguidos, pola súa trayectoria. Hai perto de 25 anos que me encargaron este proxecto neste sitio tan mítico e tan máxico como é Fisterra. Xa o propio nome xa indica un pouco que aí remata a terra e empeza o mar. Bueno, entón, cando vou a pasalas, despois falamos un pouco de... Son dibuxos de cando empecé o cementerio, que quería aproveitar a topografía do terreo e os viales que xa os camiños e as corredoiras que había por ali para os mariñeiros, para baixar ao mar dende a vía do faro e para os gandeiros que levaban ali o seu gando para comer. Entón, a imaxe de como quedou o cementerio, despois contarei
Esta é unha imaxe da maqueta onde vemos que é un cementerio que non ten límite porque pode seguir crecendo indefinidamente, non é un cementerio pechado que teña un muro ni que defina, o sea que pola ladeira pode... Isto era hasta aquí son os camiños que baixan. Aquí no último había como un miradoiro que está riba do mar, ou tamén para o que quixera tirar as cizas a vertelas ao mar, pois podía aproveitar este punto. Aquí é un lugar para facer autopsias ou para un lugar de oratorio, e despois unha serie de cubos de pedra que van colocando un pouco como se foran eses paisaxes desas rocas que coa erosión do tempo van rodando pola ladeira e a propia topografía do terreno as para en puntos que non están estudiados para que realmente o cementerio o importante máis que os obxectos en sí mesmo era o espacio que queda entre un cubo e outro cubo, non? O sea, que teñen máis importancia casi a separación que os propios obxectos que estes son dibuxos do proxecto. Esta é unha imaxe da que eses cubos teñen detrás os nichos e diante como unha protección para cando fai mal tempo e se alguén vai hasta ali poda protexerse, non? E contemplar a paisaxe. Perdón. Isto é un pouco unha imaxe xa dos cubos que se construíron ali. Eu dicía que cando proxectei e construí o cemiterio de Fisterra, o primeiro que quería era ofrecerlle aos mortos o descanso que se merecen nun lugar sublime onde a arquitectura fose capaz de fundirse positivamente coa natureza como o fixeron neste mesmo lugar dende sempre a terra, o mar e o ceo. Tamén quixen con esta obra, como ocurre cunha palmeira solitaria que é capaz de enfrontarse á grandeza do deserto ou á vela dun barco, por pequena que sexa a inmensidade do océano, ou un refacho de perfume a noite toda e convertela nun feitizo, responder a inquietudes culturais, antropolóxicas, espirituais e tamén a toda a humanidade que sin sentido camiña cara a unha sociedade globalizada cun pensamento único que, co pretexto de superar o illamento e o atraso, destrúe a diversidade, complexidade e identidade que posúe cada grupo ou cada individuo, convertendo a todos os seres humanos non en cidadáns do mundo, senón en aldeáns globais, consumidores desenfrenados dun único mercado transnacional, condicionando e destruindo sentimentos, a filosofía, a ciencia e o arte, é dicir, todo o que nos mostra o rico, o profundo e o maravilloso que pode ser o home e a vida en xeral. Por último, quería demostrar que hai espazo para a esperanza, que sempre se pode dar resposta ao sistema con calquera obra en calquer lugar, aínda que sexa, como neste caso, nun lugar tan afastado como Fisterra ou unha obra tan insignificante como este cemiterio. A arquitectura que pide ou que me pedía a min o cabo Fisterra, polo menos a que a mí me pide, é unha arquitectura entendida como prolongación da propia paisaxe, disolta na natureza, silenciosa, case inexistente. E como asumir esa condición de arquitectura ao proxectar un cementerio neste lugar? A nosa cultura actual interpretou o cementerio como un recinto, un cementerio delimitado, pechado, como un lugar arquitectónico que ten un interior e un exterior. Pola contra, a alternativa aquí contemplada ven da man dun cementerio de tipo libre en canto á súa estrutura, o que non implica a realización de grandes excavacións, procurando que, na medida do posible, adaptarse á topografía existente e minimizar así a arquitectura do impacto que un cementerio compacto provocaría na paisaxe.
A proposta contempla a construción dun cemiterio fragmentado nun conxunto de pequenas construcións articuladas arredor e ao longo de pequenos camiños existentes que discorren polas ladeiras do monte, carentes de calquer tipo de peche e coa presencia continua do mar como telón de fondo. A supresión de muros, a ruptura do concepto de cerramento e a disolución dos seus límites implica tamén a perda de referencias do espacio habitual. E como superar esta dificultade? Facendo uso de outras referencias, establecendo outros límites cales os que marcaron os antigos enterramentos celtas. O mar, o río, a ría, a montaña, o ceo, un cemiterio cuxos muros son o outeiro, a ría, a montaña e o mar, e cuyo teito é o ceo. Un cemiterio, unha cidade ou un territorio de mortos que garda un gran parecido coa cidade ou territorio dos vivos. A imaxe do cemiterio que se propón será a dun camiño, unha beirarrúa, unha roda, unha serpe que descende sinuosamente pola ladeira da montaña ata o mar, adaptando o seu trazado a accidentada topografía do terreo e incluso os bordos, grandes caixóns, bloques rochosos de xeometría dentada, lembran as enormes formas graníticas espalladas polas ladeiras das montañas que se acumulan nos disturbios, nos lugares máis chairos, como se rodando pola ladeira atoparan un lugar ideal para descansar. Uns paran, mentras outros máis atrevidos avanzan superando os accidentes do terreo e rodan e mergullan polo Penedo, chegando á beira do mar, onde permanecen para sempre modelando as súas formas pola acción implacable das ondas e do mar, o tempo en resumo. O proxecto reproduce o xeito que ten a natureza de facer arquitectura, pero tamén a forma que teñen os seus habitantes de facer as súas arquitecturas. Achegándonos a estas pedras, descubrimos que son lugares do home, pedras dotadas de xeometría, con formas intencionadas, ordenadamente desordenadas, nichos e sepulturas de pedra como caixas, como colectores tras un naufraxio, que as ondas un tanto aleatorias lanzaron á costa e crearon con eles unha orden aparentemente desordenada, un pomerio desordenado onde se enterran os mortos, fora da cidade e sobre a beira da estrada. E aínda, cando pode lembrar a vía sepulcra de Pompeia, os motivos dominantes son sempre a paisaxe primitiva do noroeste galego e os 6 arquetípicos enterramentos arcaicos. O clásico e o vernáculo fúndese así deste proxecto que tamén se aventura no espacio estético inexplorado do entre, ese espacio estético ambivalente, indeterminado, indefinido, que sitúa os obxectos que crea a medio camiño entre un artefacto, a escultura e a arquitectura. Achegándome a ese proxecto neste lugar, ao igual que os minimalistas que converteron o propio espacio da galería no campo principal dos eventos, tentei converter a montaña, o mar e o ceo, o espacio, en definitiva, nos principais protagonistas. Así, as poderosas resonancias emocionais, espertadas e alentadas pola forte paisaxe, constituyen os alicerces do proxecto. O proxecto en sí é máis un proxecto de sitio que un proxecto de programa. Un proxecto que recoñece o lugar do cemiterio, polo xeral un lugar de culto á morte, como un lugar máis asumido como un feito vital e non como un feito tráxico que dá cita cun paseo cuxo percorrido permanece en continuo contacto co mar. A arquitectura construye o territorio e, neste caso, pode non ser máis que unha sensible interpretación do mesmo. Esta sensible interpretación basease en proxectar trascendendo o lugar estrito do proxecto para que non defina obxectos ensimismados, sino que se apropian do que hai ao seu redor, da súa xeografía e tamén da súa historia. Os obxectos así entendidos xa non serán eles mesmos sen o seu entorno, e viceversa. O ámbito territorial asume os obxectos como propios e incorpora a súa xeografía, a súa xeometría e a súa memoria.
Os edificios, as construcións e a paisaxe considérase como un todo. A configuración orgánica da terra da montaña, neste caso, oponse á precisa xeometría platónica das caixas de pedra. Os cubos flotan libremente por diante e se enterran no chan por detrás, uníndose inevitablemente á terra. Espírito e materia opóñense, pero acaban fusionándose. A extensión limitada do mar e do ceo constitúen o escenario cósmico no que se sitúa e compón este proxecto. O cemiterio, o mundo dos mortos, entendido así, é unha rede de camiños que se estenden polo cantil. Os mesmos camiños que conducían aos vellos muiños e facendas rústicas. Percorrendo estas estradas atoparemos unhas caixas varadas á beira dun camiño que están enterradas na ladeira e no seu interior os mortos. Arquitectura e territorio. Cando entre eles se establece unha relación axeitada, o arquitecto faise anónimo, non é o protagonista, senón os demais, pero paradóxicamente é cando a presencia do arquitecto é máis necesaria, máis intensa, máis forte. Arquitectura e natureza. Intercambian temas e enerxías, fúndense e ao mesmo tempo aparecen como dualidades fundamentalmente cargadas de resonancias simbólicas. O terreo non se move, o territorio non cambia, a paisaxe transfórmase. O que aquí se propón recoñece e respeta a persistencia como patrimonio, basease nel, aproveita, utilízao e intégrao como parte dun novo todo, e iso creando uns poucos obxectos, pero sobre todo creando novas tensións. Porque o importante deste proxecto non é o módulo adoptado, que ou pode parecer repetitivo, mesmo torpe, senón a relación entre estes módulos. O importante non son os obxectos, senón os espacios entre eles. Nin siquiera o proxecto, senón a estrategia. A estudiada divulgación destes obxectos responde á intención de que se atopen ao chou como querendo lembrarnos que a morte e os mortos están onde imos, onde nos leva o camiño da vida. Ao final, non necesitamos atopalos, a que sempre, de alguma maneira, nos acompañan. Vou poñer unha serie de imágenes que contan o proxecto, non? En frente destes cubos, o Monte do Pindo, non? Aí se ve como os tosos acaba envolvendo a natureza, sigue o seu ritmo, ao fondo o faro de Fisterra, non? Esta parte que se construiu, quedou incompleto. Ten un dibuixo, e este que un enxeñeiro de camiños andaluz que pasou por ali o fixo, mo mandou. Isto é unha visión desde distintos puntos deses cubos, como a medida que te vas movendo se vai configurando e se van configurando imágenes distintas, non? Cada un, para chegar ao interior, ten distintas alturas en función do lugar que ocupan no territorio, peldaño, 2, 3, 4. Como a xente, os vivos, poden utilizar eso cando van a visitar os seus mortos, ou como un elemento máis da natureza. Unha excursión de estudiantes de arquitectura que foron polo cementerio e que me mandaron estas fotos. Aí temos un pouco o Monte do Pindo en un cubo, o cementerio. Este un día de néboa que... Aí vedes a
medida que te vas movendo, se configuran volúmenes e huecos, espacios diferentes, non? Como enmarcan a paisaxe coa súa posición. A posta de sol en Fisterra é impresionante. Neste proxecto, decía eu, penso, deixando de lado preguntas banais, formas gratuitas, materiais inútiles, xestos innecesarios. Tentei non escoitar falsos cantos de serea, resistir múltiples tentacións, deixar de lado todo o que podía ser accesorio, desfacerme de todo o que non resista a proba da necesidade, quedarme só co esencial, achegarme ao misterio buscando a trascendencia da linguaxe cara ao silencio. Un silencio, por fin, logrado como vontade de disolver a propia voz individual no vasto territorio anónimo da arquitectura. Esta arquitectura que me gusta e na que me recoñezo plenamente, cada vez máis espida, cada vez máis sinxela, cada vez máis trascendente, cada vez máis persoal e ao mesmo tempo menos personalista, máis ligado por segredos, vínculos coa historia e a xeografía, buscando un encontro coa cultura e coa vida máis aló do tempo e no lugar no que se produce. Espero, decía eu daquela, cando fixen o proxecto, que tamén lle guste ao Cabo Fisterra, ao Monte do Pindo, á Illa de Lobeira, ao Illote do Centolo, ao mar de dentro e ao mar de fora, aos mariñeiros que navegan por esta costa e a quenes ali enterran os seus mortos e tamén a estes, se iso fose posible. Non me quedo aquí para non entretelos máis, por si alguén quere comentar unha cousa. Parece que o Concello vai a retomar o tema e quere darlle vida de novo ao cementerio. Estuvo parado 25 anos porque por a presión dun párroco que había ali que decía que sin muro o cementerio os lobos iban a comer aos mortos, non? Fixo unha labor de medo a toda a población. Realmente había uns intereses da parroquia porque o cementerio que había era un cementerio religioso parroquial donde os nichos que en un momento determinado estaban enterrados na terra e tiña un cementerio que tiña un valor de algún tipo, a especulación como pode ocurrir na Costa do Sol, acabaron chegando a ter 9 pisos de altura, verdade? Se vendían por 10 veces máis do que costaban, o sea, que era un negocio que este cementerio municipal no iba a ter, verdad? O sea que, e aí parou a cousa, pero pareceme, hai pouco que me contaba o alcalde, que queren, por lo menos, empezar con un columbario, onde as citas dos mortos se podan colocar aí e retomar un pouco o tema. Bueno, nada máis porque nos retrasamos un pouco. Perdona. Moi ben, vamos roubar un pouco de tempo. Seguinte actividade que xa deberá ter comezado, pero, en fin, profesor Lema, esperas un pouquiño, non? Podes aguantar un pouco. Entón, abrimos un turno de diálogo, ou debate, ou preguntas, pois, quizá xa que facer un pequeno descanso, e logo retomaremos coa intervención do profesor Xosé María Lema. Preguntas. Eu, antes de que ninguna pregunta, quero sumarme á esperanza do arquitecto e amigo César Portela,
facendo votos porque ese alcalde gaña as eleccións próximas. E, por tanto, que se garanta de algún modo unha continuidade para unha obra que é rompedora, que está fora de moitas das expectativas dunha sociedade tradicional, pero xustamente como trataron a morte. Os cementerios deu lugar mesmo en algún tempo a revolucións ou a grandes conflictos comunitarios. Aquí, cerca de nós, é dicir, na zona do Vieira de Miño, Pobo de Lañoso e algúns lugares do Miño portugués, houve, quizá, unha das revolucións máis simpáticas, que foi a Revolución de María da Fonte. E a Revolución de María da Fonte estaba orixinada porque o cura expulsou da igrexa o enterro dos mortos, un cura e os poderes públicos. E eran separados, expulsados para ser enterrados fora. E isto marcou unha época na historia propiamente política da rexión e incluso, creo que, de todo Portugal. De modo que vexan vostedes a onde se pode chegar cun conflito deste estilo, no que, en fin, foron moi protagonistas as mulleres, a solidaridade entre elas, a capacidade de enfrentarse á forza pública. Caia un goberno, que máis pode pedir? De modo que, Encarna, tes a palabra. Bo día, moitas gracias pola vosa intervención. Simplemente engadir moito que en Portugal o segundo himno é a cantiga de María. Claro, María da Fonte. De María da Fonte, que ademais, bueno, Cefa, en un momento determinado tamén o sei. Eu a miña pregunta e reflexión que vos quería facer os dous é o seguinte. Nas cifras que tú puxeches, decías que no ano 2020, me parece que era a cifra que poñías, os cementerios, os enterros religiosos ocupaban 89,1, me parece que era... A cerimonias religiosas 86, sí, según os datos do... Eu como observadora levo anos, agora que estou xubilada, mirando as necrolóxicas dos xornais galegos e atopar unhas quelas sin cruz. É rarísimo. Poden pasar meses onde aparece unha. Entón, a pregunta que vos quería facer os dous é por que non somos capaces, e me incluo, desde o mundo laico e civil, como así recoñece a Constitución, porque a Constitución recoñece que o Estado é laico e é profesional, e, por tanto, esa práctica é unha práctica individual, non somos capaces, primeiro, de despedir as persoas que morren desde ese ritual laico e civil, é dicir, despedilas ben, amigos, amigas, sobre todo se é unha morte natural, por chamar de alguma maneira. As mortes tráxicas son máis complicadas. Por que non somos capaces de enterralos e de recuperalos con esa despedida civil? Normalmente se apropia delas a Igrexa, a non ser que deixes establecido, escrito e con albaceas o cumplimento do teu tránsito, cousa que moi pouca xente aínda fai. E, ao final, pois a Igrexa acapara todo o ritual da morte, o acapara completamente. E eu creo que en grande parte, César, o teu cementerio, que é maravilloso, sobre todo cando se vedes do Pindo, pero ali tamén non tuvo ese uso que debería ter, porque evidentemente hai que recoñecer que a Igrexa exerce o seu poder omnívodo no campo dos mortos. Porque si o foi perdendo nos casamentos, si o foi perdendo. Xa hai ceremonias civis, con todo o ritual, etc. Pero nos enterramentos recupera, é dicir, tuve xente que toda a vida tuvo unha práctica e que peleou por unha práctica civil e no ritual do enterramento vai haber un funeral e un cura. E, sinceramente, eu, como persona laica, o digo, coido que é un paso que aínda temos que facer neste país que non fomos capaces de dar. Por iso vos fago esa pregunta. Moitas gracias. Bueno, o que dice é así, non? É certo. De todos xeitos, eu creo que hai que facer un matiz. O Estado español é un Estado confesional, se marca, sí. Pero un Estado pode ser laico, pero as sociedades, normalmente, as culturas non son laicas. Todas as culturas do mundo teñen crenzas de carácter religioso. Eso nos levaría a debatir sobre o que é religión, porque religión non é creer en deuses. Hai religións que non creen en deuses e creen moitas das prácticas que hoxe temos, que entran dentro de corrientes incluso
ideolóxicas, embarcarse no que é unha religión. Entón, a xente ten creencias religiosas. Outra cousa é a xestión institucional, neste caso por parte da Igrexa, do que supón unha tradición ritual que ten que ver con a tradición política, ideolóxica e de poder da Igrexa. Se o falecido non deixa claro que o seu funeral non pode ser religioso, por defecto, o funeral vai ser de carácter religioso, porque eso é o que chamamos a tradición, eso que forma parte da cultura, porque queramos ou non, somos todos cristianos culturais, outra cousa é ser crente, pero a nivel, o cristianismo ten ese peso. E logo hai outro matiz, moitas veces é a propia familia a que non respeta os dereitos do falecido, en moitos casos, non? Pero por defecto, a maior parte dos cemiterios siguen sendo, bueno, hai cemiterios municipais, pero hai moitos que son de carácter religioso e a cerimonia religiosa, os curas xa van ao propio tanatorio, os curas van ao hospital e como non se estableza que non se aplica o rito por defecto, pois van a facer. E despois hai tamén unha cuestión, non? E é que non é o mesmo, si ben necesitamos os ritos religiosos ou civis, somos seres simbólicos, necesitamos os ritos. Outro día me chamaban uns amigos para ver como podían facer un bautismo civil. Digo, non existe o bautismo civil, olvídate. O bautismo é un sacramento religioso. Ti pode facer, inventarte unha ceremonia de benvida á comunidade, o que queras, pero non hai un bautismo. E non hai unha comunión civil. Pode facer un rito de paso, se queres, pois, non sei, a festa como os 15 anos en Sudamérica, o que queras, non? Pero necesitamos eses ritos, porque os ritos nos fan sentirnos partícipes dunha comunidade, dunha identidade e dunha cultura en definitiva. Entón, non o mesmo un casamento, un bautismo, que enfrontarse á morte. Os temores que afloran, as inquedanzas, os medos frente ao que pode haber máis alá, entroncan directamente co teu mundo de crenzas. Entón, ao final, moita xente dice, bueno, por si acaso, ese por si acaso leva implícito que se apliquen determinadas prácticas rituais porque se non estás seguro do que vai haber, non son os mesmos os medos que temos frente á morte que os medos que temos frente, non sei, a un casamento ou outro feito da vida, non? E iso leva implícito que o peso destas crenzas religiosas siga moi metido, non? E logo hai que entender o que é a religiosidade popular, por último, que non é o mesmo que a religión oficial. E vos poño un exemplo. Eu lembro un día debatindo con a miña avoa que non era necesario bautizar os nenos. Non? Había esa discusión e a xente maior non entende que un neno ou unha nena non se bautice porque decía que non vai ter nome, vai ser como un can, estas ideas. Non? Entón, te argumentas desde o punto de vista da religión oficial e dices, pero mira, non hai problema. Se non está bautizado, xa dixo o Papa que xa non existe o limbo, non vai quedar no limbo. A alma dese neniño non lle vai pasar nada, vai ir ao ceo. O sea, acaba de decir o Papa. E lembro que se me queda mirando e me di, e ese que sabe? O sea, a Iglesia pode decir o que quera, pero a xente ten as súas crenzas. Non? A xente cree, en moitos lugares de Galicia, que cando unha persona morre, queda de porteiro no cemiterio. E se non foches vos, vas a estar moito tempo de porteiro. Por iso ninguén quere enterrarse o primeiro nun cemiterio, porque pode estar de porteiro moito tempo hasta que veña outro veciño que faleza e o sustituya. E canto máis tempo leves de porteiro, se considera que peor persoa foches. E a xente di, pois o defunto de tal leva moito tempo de porteiro. Non? Entón, hai crenzas que non entroncan directamente co que é a visión oficial da religión, pero que retroalimentan moitas das prácticas que monopolizou, obviamente, o cristianismo. Non sei se te respondín exactamente o que querías, pero, bueno, é a visión que teño. Gracias, Rafael. Engadir algo? No. Non sei se hai máis preguntas ou reflexións. Bueno, pois, creo que, como decía Rafael, a morte é moi seria para tomar a broma, non? É dicir, que popularmente non fai falta explicalo. O que sucede é que a Igrexa conserva dos poucos monopolios que quedan, esa é o que ten quizá máis fácil de conservar.
Porque hoxe a Igrexa xa non marca casi nada. Vivimos nunha sociedade un pouco eclesiástica. Non direi eu nin laica, nin atea, nin non, sino eclesiástica. Pero a morte é un dos puntos onde se fai un pouco forte. Por qué? Porque tamén civilmente non somos capaces de encontrar un rito. Rafael, creo que acaba de decir ben claro, porque os ritos necesitan ser contrastados comunitariamente, aceptados, asumidos, interiorizados e practicados. E aí está a dificultade, non? Porque a Igrexa, ademais, pode admitir a cremación perfectamente, pode admitir a incineración, que é, en algún modo, é unha perversión da idea tradicional do corpo, como algo que é intocable, que debería comelo a terra como de onde ven, pero vamos tardar ainda un tempo en eso. E non sei se con outras religións que polo mundo polulan, que tamén chegarán a Europa, resolveremos este problema ou cambiará. Non sei, non podo dicir. En todo caso, creo que a morte é o último resquicio, é o último recurso que lle queda á Igrexa para manter a súa bella hexemonía cultural, que xa é pouca, ou casi ninguna. A pesar de que a avoa de Rafael decía que sabe o Papa. Pois probablemente nada. Pero sabe máis a tradición hasta pagana que hai na sociedade dos fisterras, por poñer o tempo no que estamos, o espacio do que estamos falando, non? Porque isto non foi creación da Igrexa Católica, nin da Igrexa Cristiana, nin de Roma. É moito anterior. Isto é algo que levamos séculos, miles e miles de anos construindo a nosa imaxe da morte. Digamos, todos os que viviron aquí antes de nós. Non somos os herdeiros deles, nin estamos mandatados por eles para facer o que eles supostamente quixeran que fixéramos. Pero algún resquicio hai disso, algún pouso existe. E cando vimos un dolmen non vimos só unha pedra. Aí hai tamén un morto, houve máis dun morto. E iso significa estar nese dolmen de Fisterra, que está no medio do monte, no medio do espacio. En fin, que non me extrae que o teu cementerio fose controvertido, César. É dicir, que porque é rompedor. A idea obriga a pensar. Se adaptaba un pouco tamén a unha realidade, porque cada vez nos atopamos pola rúa xente de outras razas, de outras religións, xente que non ten ninguna religión, verdad? E todo eso, toda esa xente pode ter cabida neste cementerio. Nun cementerio parroquial non pode ter cabida. E os cementerios de que aquí eran parroquiales. Sí. A porta do cementerio estaba en frente á porta da iglesia. Había que pasar pola iglesia para entrar, pola iglesia católica, claro, para entrar no cementerio. E este, pois, pretendía outra cousa. O sea que, o pretende. A querida Encarna máis eu, podemos pedir ir para ali. Aí non somos da parroquia de Fisterra. Que nos leven para ali. Que nos leve para ali, que nos dá un solo aire e estamos de maravilla. Bueno, pois xa está. E hasta de vez en cando podemos pagar algo. Os primeiros clientes. Moi ben. Bueno, máis preguntas, rexouvas, contradicións, aplausos. Moi ben. Señora Presidenta, podemos facer un pequeno descanso, por motivos, eu creo que sanitarios, incluso. Profesor Lema, pois ás menos cuarto, así, non? Estaría ben, non? Volver dentro de 20 minutos, non? Moi ben. Eu me teño que voltar a contar. É unha pena, que non...
Reanudamos e damos xa cabo a esta sesión coa intervención de profesor Xosé María Lema, que nos vai falar, ademais, dun asunto moi pertinente, que é a Costa da Morte. Dice notas básicas sobre o seu patrimonio cultural e natural. El inicialmente licenciado en Historia, despois profesor de lingua galega, non? No. De Historia. Sempre tivo unha... Relacionado coa lingua galega, pero non de Historia, Sí. de Historia Artes. Sempre tivo unha grande pasión polo estudio desta comarca, pasión histórica, pasión etnográfica, pasión literaria, e creo que se reúne, por tanto, un saber casi holístico, que diría Rafael, un saber holístico sobre a Costa da Morte, e isto vénos moi ben para esta sesión. Eu conocín a Lema moito antes de conocerlo personalmente, a través das informacións, das chufas que me daba del, o noso despois como un amigo, Eugenio Romero Pos, cando o coñecín nas Olimpiadas de Múnich, na Alemanha, unha das persoas das que falaba constantemente, que era un estudiante de Historia daquela, iba un ano detrás de mí, me parece, pero non o conocía, era dun tal Lema que estaba estudando a súa parroquia de Bamiro. Non sei se é verdade, non só a parroquia, a arte de Bamiro, etc. Por tanto, me acompaña desde hai 51 anos, non? Xa o que pasou. E, felizmente, aquí confluimos máis unha vez. E aquí está don Xosé María para falar da Costa da Morte, que falta nos fará para despois entender o que imos ver pola tarde. Ben, temos que apurar porque xa me limitaron o tempo. Eu xa dixen a presidenta que ia estender, pero tratarei de apurar. Bueno, o Xio Romero foi despois bispo auxiliar de Madrid con Rouco. Infelizmente morreu moi axiña, con 50 anos, pero era un gran entendido en Prisciliano, por exemplo. Ben, empezamos, eu vou facer un percorrido pola Costa da Morte, non só para falar de mortes, pero tamén, sobre todo dedicado a xente que ven de Bretaña, porque tratarei de establecer curiosas conexións entre a Costa da Morte e Galicia en xeral, e Bretaña, moitas curiosidades, moitas coincidencias, polo menos 12 ou 13, que pasarei a correr, porque resulta que o tempo apremia. Eu estive na Bretaña polo menos 3 veces, precisamente con este organismo, o Seminario de Estudos Comarcais da Costa da Morte, que, como vedes, compartimos o logotipo co Consello de Cultura Galega, a Casería do Esmariño, porque o Esmariño de Lobeira eran, no século XIV, tiña moito poder no territorio que hoxe coñecemos como Costa da Morte. É o que nos fixo o logotipo, que morreu, infelizmente, Roberto Mouzo, deu esta como se fora un estudo antigo da Idade Media, coa Serea do Esmariño, non nos paramos a falar da lenda. A Costa da Morte, ese reducto na costa occidental da Península Ibérica, co cabo Fisterra con mascarón de proa, que nos pon no mundo. O cabo Fisterra, como vedes, está no medio do Atlántico e marcaba a infilación, ou marca a infilación, eu creo que é mellor te poñes ali, marca a infilación do Atlántico Norte ao Atlántico Sur. Ainda que, en realidade, os navegantes din máis que ao Cabo Vilán, pero estaremos a outro. Unha Fisterra Atlántica como Lansen ou a Point de Saint-Martin. Este territorio, máis ou menos, aproximado, este cuadrante, vai de Malpica a cerca de Carnota. Con estas acentos xeográficos, as rías, as vilas interiores exteriores, e o nome de Costa da Morte. Por que? Un nome tétrico que hoxe en día xa está admitido, hasta hai restaurantes que lles gusta que se diga que están na Costa da Morte para ter clientes. Ben, o nome é un nome relativamente recente, de non máis de 100 anos, debido aos frecuentes naufraxios que sempre houve, pero que se fixeron famosos a finais do século XIX e principios do XX, sobre todo o Serpen, e tamén visitaremos os cementerios ingleses esta tarde, esperemos.
Entón, foi a prensa que lle dou este nome, que en principio non gustou, pero hoxe en día está asumido. Porque en realidade non é unha comarca, é máis ben unha rexión xeográfica, porque as comarcas son estas, Bergantiños, de hai máis de 1000 anos, xa teñen nome, os Bergantinos, Terra de Soneira, Somnaria, Subneria, etc. E Nemancos, que hoxe en día se lle puso o nome de Fisterra, a comarca de Fisterra, e Xallas, ainda que interior tamén o comprende. Hai quen di que a costa, en realidad, neste caso, como un amigo Felipe Senén, que empezaría incluso na costa, perdón, na Torre de Hércules da Coruña, onde foi o naufraxio daquel mar Exeo, e quedou, e empezaría aí, ese mar aberto da Coruña, e que chegaría aos espacios. Estas serían as comarcas históricas de hai 1100 anos, os comís medievais, brigantinos, somnaria, cos medieval, enemancos e céltigos incluso, que hoxe é a terra de Xallas e Carnot. Estas son as comarcas actuais na división feita pola Xunta a partir de 1997, Bergantiños, Terrasoneira, Fisterra, Xallas. Según un bretón co que tive o Charles Tanguy Leroux, que foi director do Patrimonio Arqueolóxico da Bretaña, para el o equivalente á Costa da Morte na Bretaña sería la Côte ou la Corniche d'Iroise, esa zona norte onde está la Pointe de Saint-Mathieu, o Finisterre, bueno, Finisterre abaixo, ese é abaixo. Ben, volvo a decir, estas illas, os cabos e as Isargas, San Adrián, o Roncudo, o Cabo Vilán, que visitaremos hoxe pola tarde, onde está cerca un pouquinho máis ao norte o cemiterio dos ingleses, que é o Cabo Veo, o Cabo de Touriñán, que en realidade é a punta máis occidental, e non o Cabo de Fisterra, pero o Cabo de Fisterra ten ese valor simbólico xa milenario polo que moita xente peregrinaba aí despois de ir a Santiago. Ten un territorio poboado desde a antigüidade, unha cultura megalítica que tamén era funeraria, como xa dixo Villares, e unhas relacións atlánticas con outras fisterras europeas que na época do Paleolítico seguramente non existían as Illas Británicas, estaban unidos, ou se navegaban en aquelas barcas de peles con outras fisterras ou fisterras europeos, como a Armórica, a Cornualla, Carnow, Irlanda, no Levar Gahala, bueno, o libro das invasións, pero das pronunciacións de Irlanda, pois fálase de que a cuarta das invasións procedía do noroeste da Península Ibérica, é dicir, serían os netos de Breogán. Breogán sería o autor, bueno, da actual Torre de Hércules, tamén un mito, claro, Hércules non a construiu, para outro sería o mítico patriarca de Galicia, Breogán. Empezando a segunda conexión, pois serían as tumbas míticas que temos aquí, bueno, prácticamente toda Europa. Na Bretaña, bueno, o noso moito máis modesto que o da Bretaña. A morte collen todos no túmulo de Barnené, Bretaña, que hai. Adaptamos tamén os nomes bertóns, pero tamén temos nomes propios galegos para Dolmen, que supónse que é un cementerio da época megalítica, cuarto, terceiro, e non que nós temos, pero hoxe en día a palabra bretoa Dolmen, Timilí, a nosa lingua, eso sí, non ten equivalente, é unha palabra que nós podemos exportar, quizá exportamos o medor, temos Pedrafita, estas son dúas mamas que neste territorio, ainda que íbamos visitarlos, que non nos queda aquí unha santa sarcapiosa cantada como a tumba do Valente Brandomil. Nós tamén temos o noso asterisco, o Valente Brandomil, aos romanos, e ben, según Pondal,
un poeta, digo por de fora, que a finais do século XIX, principios do XX, a partir dos topónimos, creaba lendas populares ben construídas. As santas coinciden tamén coa Bretaña e con outros lugares, aquí neste caso Ouras, que levaban as pedras na cabeza mentre se daban de mamar a un neno e fiaban nunha roca. O sea, facían todo. As deusas interpretas aí. Segundo os filólogos, un filólogo, Mouros, pois son os árabes, os musulmáns, senón riquísimos, anteriores aos romanos, do céltico, todo eso, que en latín sería mortus morto. Isidro Millán foi un dos. Temos unha ruta de megalitismo a Costa da Morte, como vedes aí a Desmamuas, aínda que desde logo non é comparable ao de Bretaña, que é de sacarse o sombreiro o que tendes en Bretaña. Visitamos aí o noso monumento megalítico, o do Dombate, cando tal, hoxe en día, pois, con esta estrutura que para algún sobraría, pero, bueno, polo menos conservan esas pinturas antiquísimas. Os dos seminarios, tú, simposios internacionais do megalitismo a Costa da Morte, onde, entre outros, veo que é o que tendes aí, á esquerda, e tamén no outro lado, nunha con Antón Rodríguez Casal, que é Raúl Subilado, e con Germán Delibes de Castro, que é fillo do escritor Miguel Delibes. Bueno, despois, ao revés, organizamos a excursión, temos aquí algunha membro do seminario como é Florín Dañón, que sempre nos acompaña a todas as excursións. Tivemos de que nos guiase polo patrimonio da Bretaña. Unha excursión que ainda hoxe recordamos, 2007, aí está con La Roche-aux-Fets e Barnené arriba, que é o que digo, Barnené pois é un túmulo que ten 10 ou 12 tumbas distintas. Cuarta conexión, saímos. Nos temos unha guía, fixemos nos Mescón, tendes aí, te podes baixar libremente, tendes www.mescón.com, pero tamén nos fixemos en francés. Quen fixo a versión en francés? Marie-Christine Flo, que era de... non sei se volveu a Bretaña, que en la Finisterre de la Galice. A cultura dos castros que hai en Bretaña son poboados da idade segundo os cronistas romanos de estirpe nación celta, que serían os nerios nesta zona. As casas eran circulares, estaban situados en outeiros, pero tamén había castros imos pasar precisamente pola tarde ao lado dun. Eu creo que se pode parar mesmo ao lado e ver simplemente como era ese castro, porque queda mesmo ao lado. Están excavando, bueno, levan todos os anos excavando un pouco. É o Castro das Barreiras en Vimianza, que ademais polo romano. Romanización da conexión, porque tamén foron romanizados Armoriquén, nese caso. A primeira incursión dos romanos foi 10º Xunio Bruto, 137 a.C., autotitulado por el o Galaico, porque derrotaron a unha tribu dos galaicos. Según parece que máis ben no norte de Portugal, pero deu-nos nome a todos os habitantes noroeste, porque incluso despois se crearía a provincia da Galicia. Despois tamén veu por aquí Xulio César, tamén estivo Xulio César, ademais de conquistar a Galia, tamén estivo por Mórica, e a conquista definitiva de Augusto e Agripa, e os cronistas romanos pois falan deste territorio como territorio Nerio a Cortés, territorio céltico Mela. Era o fin do mundo conhecido, o país dos Nerios, onde o sol morría mergullado no océano. Outra punta do Roncudo e os cabos de Toñán. Decían
o sol máis grande no seu ocaso, acontecendo o solpor con ruído como se o mar renxexe. O terror que tiñan os romanos supersticiosos, como non só os romanos, a todos os efectos naturais. Pensaban que para outro día mellor non aparecía de novo o sol, como pensaban os exicios. Bueno, a morte do Sol en Fisterra é un tema non ler, obviamente, pero é de Salvador García Bodaño, recentemente falecido, académico da RAC, un gran poeta. Os nerios, pois, eses ocupaban, a tribo dos nerios, o Cornecho, o último reducto, non? Eu digo que sería máis ben Armoriquén, resistente aos romanos, non nos sabemos, que non temos moita historia ao respecto. Despois, os romanos crearon a provincia de Galicia, que excedía moito a Galicia actual, e imos pasar por Brandomil, que é un asentamento romano. Bueno, se queres, paramos un pouco, pois esta ponte, que non é romana, pero sobre bases romanas, é medieval, pero Brandomil é unha poboación que naceu unhas minas de estaño e de ouro que houve aquí. Por lo tanto, aquí había unha poboación que non só era neria ou galaica, senón que, polas detectáronse nomes fora da Galicia e de fora da Hispania, de incluso de Grecia, como Agatón, etc. Por lo tanto, temos inmigrantes por culpa das minas, non? Supónse que sería a mansión Grandimirum dunha vía perloca marítima que ia de Brácara Augusta, norte de Portugal, hoxendía, a Astúrica Augusta, Astorga, pola costa. Esta non está delimitada, pero tiña mansións, unha delas posiblemente sexa Grandimirum, que desde logo, segundo os filólogos, cabe a evolución de Grandimirum a Brandomil e confusión acústica. Ben, non imos entrar neso. Ben, aquí incluso recentemente fixo a escultura do Brandomil, do valente Brandomil, e o esquivo romano que aparece polo menos desde o autobús podese ver, que aparece nas poesías de Pondal. E aquí tedes algunhas probas como estamos no mundo dos mortos, pois unha inscripción funeraria romana. A da esquerda, pois non é habitual, estamos nunha zona moi rural e non é habitual que esa inscripción funeraria que é máis ben de zonas urbanas, pero aparece. Está os deuses manes na tumba dun tal Fabricios Saturninos. A outra sí que é unha estela funeraria propia do mundo rural. Tamén os deuses manes, que está ao lado en San Cosme de Antes. En San Cosme de Antes imos pasar por unha igrexa e o seu cemiterio de arredor, que é o típico en Galicia. Eu avisarei para que se vire simplemente ao lado. Como vedes, aí é moi rústica. Os arqueólogos din que ten de antenas entre as pernas ou outra cousa moi desenvolvida. En Tines, que queda no concello de Mianzo, hai unha necrópole romana sueva, entramos no mundo suevos, e incluso se atoparon tumbas pétreas antropomórficas co seu esqueleto, en 1986. E en Tines, nese lugar que non iam visitar, pois está a estela funeraria máis antiga que testemunha a existencia dunha comunidade cristiá en Galicia, a de Vitorinos. E por que se sabe? Moi rústica, como vedes, non? Ali houve unha vila romana, sábese pola fórmula Vitorinos in pace annorum, e resulta que 120 anos, a fórmula in pace, propia xa do cristianismo. Eso está no Museo Arqueolóxico da Coruña. Estamos no mundo dos mortos. Bueno, despois entra o reino suevo galaico, no que non imos entrar, e xa entramos na sexta conexión, os adros parroquiais. Os adros parroquiais nosos modestos, non? Coa igrexa, o cemiterio de arredor, o cruceiro, onde van as procesións, lóxicamente é unha versión moi modesta con respecto ao Saint-Claude paroissial bretón, que son moito máis.
Todos aquí temos o de Saint-Tegonec, con Campbell Chapelle Osuaria, tumbas, Calvario, igrexa. Tamén hai osarios, logo non teñen esta monumentalidade que ten este de aquí, non? Aquí outro adro parroquial, e aquí tendes o de César Portela, que preguntaba Ramón Villares por onde quedaría, está despois da igrexa parroquial e antes do cabo, pero xa casi inmediatamente. Bueno, xa falou el del, pero hai outros cemiterios. O de Portela é do ano 96, fixonse outros. Por exemplo, en 2006, en San Pedro do Allo, queda ao lado de Baio, o párroco, que era moi atento morreu hai pouco, Fidel Fernández Bello, moi atento artístico. Aquí hai unhas torres, un pazo, que se ten polo máis antigo de Galicia, restaurado pola Diputación. Polo tanto, este cemiterio está fora tamén xa do ámbito da igrexa, como portal renacentista, e procurouse poñerse nun lugar disimulado por unha pequena valgada. É un cemiterio cuberto, é dicir, que os familiares non se mollan cando entran aí. Está construído con materiales do país, pedra, madeira, tella romana, e cada familia ten unha porta. Falaba Encarna, pois, dos nomes, pois, os nomes das tumbas, pois, son todos iguais, é dicir, co mesmo material, para que non haxa distinción de pobres. Todos iguais, e cada familia ten a súa chave onde está o panteón familiar, aí abaixo. E outro, máis curioso ainda, é do 2012, en Dumbría, que queda cerca de Fisterra, o cemiterio de Dolores. Estilo neoplasticista, arquitecta Rosana Pichel, non sei se está sendo aceptado, é municipal, aceptado por xente ou non. Bueno, conexión á morte en bretón Ancú, represéntase tamén en igrexas de Bretaña. Tamén no noso territorio, eu sempre defendo que o monumento máis importante pois é o mosteiro de Moraime, tanto dentro do punto de vista arquitectónico, porque é románico do século XII, como histórico, porque aí criouse o que depois sería o sétimo emperador, nacido en Galicia, criado en Galicia polo conde Pedro Froilaz de Traba. O mosteiro de Moraime tiña moita influencia. Bueno, o mosteiro de Moraime descubrimos unhas pinturas hai pouco, que son do século XVI, góticas, e aparece a morte. Aí tendrá a dereita unha morte, pois, fulminando os autores, os pecadores capitais. Neste caso, sería o preguiceiro, o carpinteiro preguiceiro. Le péché capitaux. E a outra conexión, as cruces de Pedro. Temos a sorte que o noso prócer Alfonso Rodríguez Castelao estudiou as cruces de Pedro na Bretaña en 1929, e as cruces de Pedra na Galiza en 1950, e visitou toda a Bretaña nese ano, e comenta que nunca vira tantos cruceiros como na Bretaña. Un bispo de San Pol de León, que queda no norte, mandara facer 5.000 na súa diocese. Estes son os nosos cruceiros, tamén moi modestos con respecto aos calvarios bretóns, pero son respetables, e hai algúns que teñen o seu interés. Ese que tendes aí á esquerda, pois con moitas plataformas, pois é do século XVII, principios, e ten a súa base, como podes ver, a tibia, símbolos da morte, e a cabeira. Castelao comenta que os cruceiros, os simples cruceiros, está falando dos cruceiros de Croix bretóns, pois teñen
na fronte o Cristo crucificado e na parte de atrás, o reverso, pois a Virxe ou unha pietá, é dicir, a Virxe o corpo morto de Cristo, non? Pois aquí, a maior parte dos cruceiros tamén, en Galicia, a piedade que dibuixou Castelao en Bretaña, pois algunhas delas. E, precisamente neste noso territorio, pois temos dous dos cruceiros máis antigos de Galicia, e agora acórdome que é a segunda vez que me convido ao Consello da Cultura Galega para falar, aproveito para aproveitar, porque tamén falei destas cruces góticas. Unha delas está en Fisterra, precisamente, ao lado da igrexa de Santa María Sareas, do século XV, e outro está na miña parroquia, Bamiro, que casualidade, Cruceiro dos Santos, do século XIV ou XV, que acaban de restaurar. E mirade que imaxes son moi boas, no reverso Cristo crucificado, é unha especie de calvario tamén. Á dereita está San Xoán, e á esquerda a Virxe, e nos pés un frade franciscano, e arriba aparece un anxo poñendo a coroa. Pero o máis interesante está no da dereita, que é unha iconografía nada habitual nos cruceiros galegos, que é unha trinidade, a parte de arriba. A parte de abaixo é un camiñante, que alguén se identifican con Santiago, pero non está probado. E arriba aparece Deus Pai coroado, barbado, co fillo no colo, e arriba a pomba do Espírito Santo. Só en Galicia só localizamos tres cruceiros con trinidade. Pero o noso Castelao resulta que localizou dúas trinidades en Bretaña, as de Pontivy e Kerfeunteun, que a pomba do Espírito Santo está no peito do Pai, en cambio no outro está arriba. Ben, esa iniciación das cruces, como isto a Pedra da Serpe, de Gondomil, en Corme, ou de lendas, tamén pasaba na Bretaña, neste caso a Pedro do Frade, a lenda do Frade que foi comesto polos lobos, e as cruces das desgrazas, mortes, da que falaches ti, e tamén aquí as hai, obviamente. Aí hai unha simple cruz, unha muller que morreu, e o da dereita é un portugués que morreu. Os emigraron moito a principios dos anos 10, 20, porque eran serrachíns. Entonces quedaron moitos en Galicia e tamén na Costa da Morte. Son cruces da desgraza, como vedes está aí nun camiño, ou xa na beira do mar. Na beira do mar non ímos a topar cruces que lembren excepcións, pero sí estas en Corme, pero son de percebeiros. Son de percebeiros mortos. Sabedes que o percebeiro é unha profesión moi perigosa, porque se enfrentan as ondas do mar batendo e xa morreron moitos. E algún, pois, hasta coñecido noso. Percebeiros para, supoño que sí, os que vindes de Bretaña sabedes o que é un percebe. Aí vendes o oficio perigoso. Os cruceiros máis sobranceiros da Costa Morte, vedes que hai moitos, cada encruzada, ao lado das igrexas, as ermidas, non falta. Oitava conexión, os pardóns bretón e as nosas modestas procesións en romaxes. Diso o pactón de Saint-Anne-la-Palite, da Wikipedia, é unha procesión dunha romaxe galega, como vedes, parecense bastante. E aquí, pois, é unha interrogante. Os hórreos, é unha nova conexión, Grenier. Existe na Bretaña? Non o sei. É porque algúns estranxeiros que non coñecen exactamente o que é un hórreo, que é algo particular de Galicia, Asturias, o norte de Portugal, etc., pois algúns pensan que son capelas ou tumbas, panteóns funerarios particulares de cada familia. Ben, despois, se queres intervir, a ver se existen en Bretaña, non o sei. Entramos xa na conexión, os naufragios, somos fisterras as dúas. Aquí empezou, sobre todo, o primeiro libro de naufragios dun profesor de Camelle, Pañagén, que os investigou cos seus alumnos, a pé, cando non existían medios, en 1980, e a partir deso fixéronse outros libros que perfeccionan, etc. Tamén en Bretaña, en Francia, en naufraxé,
aquí, de historia da costa galega, lobos acosados, que é xa na Segunda Guerra Mundial, porque casi somos escenario da Segunda Guerra Mundial, porque aquí andaban avións incluso, algúns naufraxios de Bretaña, que ten 1.800 km de costa, resulta que ten máis que Galicia. Eu pensei que non. Faros e naufraxio a Costa da Morte, no Museo da Pesca de Fisterra, unha pena que non podamos visitar, porque leva o seu tempo. Mais aquí o interese, pois, é do guía, que é un poeta e mariñeiro. Alexandre Nerion, de pseudónimo, Manolo López, pero é unha maravilla que explica a todos, incluso estranxeiros, sabe palabras como se di a néboa en tal idioma, no outro, enténdeno perfectamente. Aquí tamén hai unha exposición de faros e naufraxios, aquí temos algúns dos naufraxios, de fotógrafos que hoxe en día teñen libros publicados, xa morreron, obviamente, non? Podedes ver tamén nestes Ruta dos Naufraxios, eso que nos webs que aparecen por aí, O'Neill, 1927, Boris Shefoldaev, 1934, Camelle, é unha costa moi brava, e o máis famoso dos naufraxios relativamente recentes, o Serpent, de 1890, que británico, de 175 tripulantes só se salvaron 3. Un dibuixo do Serpent e a prensa en época, eses 3 tripulantes, the 3 survivors. Tamén hai fotos por algún sitio. Bueno, iso motivou que despois se enterrasen os mortos nos cementerios ingleses. O cura de Camariñas non quería, porque os ingleses eran todos herexes. Pero de Xaviña, que é a parroquia que está ao lado, sí, foi máis piadoso. Bueno, pois ali ao lado do mar, pois abriu as tumbas e botoulles un responso como un sacerdote normal. Despois o goberno británico premiaría este cura mandándolle unha escopeta de caza. Aí tendes o mascarón de proa do Serpent, propiedade particular, porque, infortunadamente, ainda non temos un museo de naufraxios. Ou tamén acampado Matthew Kay, de 1872, que está no Museo da Pesca de Fisterra. Ruta de naufraxios, fixo un amigo, un compañeiro meu de traballo, Roberto Mouzo, que temos un libro común, A Terra Soneira no corazón da Costa da Morte, donde describe os naufraxios que houve nesta costa, máis ben de Laxe de Camariñas. Aí hai parte de Laxe, ou aí tendes a segunda parte, ese o círculo é onde imos ir, e pararemos por aí non sei, onde hai unha especie de camiñantes. A ver, ese é a praia do 13, pola tarde, esperemos ir aí. A 10ª conexión, as lendas, especialmente as dos mar, eu incluso traducín, e depois non se publicou, de Pierre-Jacques Elias, de As lendas do mar, que a lenda da Costa da Morte, gran parte parecense moito, lendas tráxicas parecidas. Aquí tamén houbo raqueiros, ainda hai, saqueadores ou crevas dos restos de naufraxios, o pillet de Pabs en francés, supostos provocadores de naufraxios, luces enganosas na costa, flé tromper, e na baix promenant a se cor en fanal mouvant, que unhas vacas que levan nos cornos fanais como se foran faros. Bueno, esas lendas aparecen en todas as fisterras. Non está probado que existisen. 11ª conexión, as catástrofes ecolóxicas. A maior que tivo nos tempos actuais Bretaña foi a Moco Cádiz en 1978 e a nosa última, que non é a derradeira, en 2002 o Prestige. A Le Dernier Voyage
do Amoco Cádiz parece moito ao errático do Prestige que levou a cabo o goberno central, por non moverse, non vir aquí e facelo todo desde Madrid, pasearon e encheron de chapapote toda a costa. Bueno, isto levou consigo, bueno, xa estaba enfermo deste famoso asceta das Crevas, un asceta e artista, man de Camelle, que deixou a súa impronta no cemento do Porto, que morreu ao ver o seu museo natural pois invadido polo chapapote. Houve resposta galega, moi galega e tamén española, hai que dicilo, se volcaron. Houve unha gran manifestación aquí na Praza do Obradoiro de Compostela, un do 12 de 2002, e despois unha cadea humana de escolares de toda Galicia que da man uns dos outros 40 kilómetros, 40.000 escolares, cos permisos dos pais, que non viñeron forzados polos profesores, nin nada parecido. 40 kilómetros de costa. 12ª conexión, corsarios e piratas. Os bretóns presumen de corsarios e de piratas. Nós non tanto. Temos un pirata Moureira, da terra da presidenta, que... bueno, rápido, perdón, porque é unha autocita que vou justificar, porque nesta novela, pois, hai a partes iguais bretóns e galegos. Explico. A trama transcorre o seguinte: unha goleta inglesa e española, que supoño que vos soará, cun famoso tesouro, volve a viaxe de volta a Bristol, pero por unha tormenta recala na vía Fisterra. E depois será abordada no Cabo Vilán por dous navíos piratas con base no Porto da Coruña. A balandra El Trueno, que existiu realmente, e o bergantín Anan, a morte personificada en bretón, que tiña outro nome, pero existiu tamén, chamados outro xeito. Ben, protagonistas, os tripulantes da española, pois conocedes ben, John Trelawney, Dr. Hawkins, que é o grumete, pois conta. Esta historia tamén a conta un escritor en lingua inglesa. Bergantín Acu, tripulación, capitán René de Saint-Cyr, que era de Saint-Malo. O seu segundo, galego, Lourenzo de Aboal, galego. Tripulantes maiormente franceses, bretóns de Saint-Malo e da Corniche du Mas, e galegos. Por lo tanto, non hai maniqueísmo a novela. Os galegos, é lóxico, aparecen no lado bo e no lado malo. Aquí hai frases propias de Saint-Malo, de malouinos, que se consideran ni francés ni bretón, malouin suis. Il est de Saint-Malo, il entend a demi-mot. La course, e na lotería, sobre todo no século XVIII, Saint-Malo enriqueceuse. Pero Saint-Malo ten dúas esculturas moi grandes nas súas murallas, unha delas é a René de Diguet-Trouin, non sei se o pronunciei ben, que foi condecorado polo rei Luís XIII de Francia, nomeouno pois xefe da súa flota. Ben, o outro é Riverso Sircuf, que xa é do século XIX, que é contemporáneo Benito Soto, que é o noso pirata, que morreu en Gibraltar en 1830. Por lo tanto, en René, tomou o nome do René verídico, non? Que existiu, que, xa digo, condecorado, e tamén ten unha rúa en Rennes, René de Diguet-Trouin, por que me acordo. Bueno, estou aí rendendolle homenaxe. Ben, tamén hai protagonistas, este sería o mapa que elaboraron. Neste caso, Costa da Morte non existía, poñámoslle literalmente Costa do Solporro. Outros protagonistas galegos, aparece Chavián Dobao, que é fillo dun náufrago inglés, verídico, porque a Costa da Morte está cheo de... bueno, descendentes de náufragos de todos os lugares. Ali hai apelidos italianos, hai apelidos bretóns. Wegen, por exemplo, é un apelido que chegou a Galicia, transformouse Geada, por medio de Geada, en Juega, que é un apelido de Laxe, e en Jueguen, que é un apelido de Vila García.
Pois era un Wegen bretón. Bueno, pois Mariña de Lobeira é o crego sabio, un crego moi revolucionario, digámoslo. Ben, no Porto da Coruña, aínda que se ocultou moito, tamén foi porto base de barcos corsarios. Aquí aparece como unha persoa normal, Jerónimo de Josa, e outros Larragoite, Cañedes, etc., e incluso un pirata de Camariñas, Ambrosio Álvarez Pardiñas. Ben, este sería un mapa hipotéticamente elaborado polos da Española que contan a historia. E como contan a historia son ingleses e eles son os vos. Pero hai un episodio da novela dramatizado polo crego sabio que aproveita o temor supersticioso da xente do mar, en xeral, non só os piratas, e daquela moito máis, galegos e bretóns do Anancu. É a nosa santa compaña, que lle organizan aí para asustar os piratas, que é o equivalente a Queriquetancú, o Carreta da Morte, de Bretoa, o Sanaón, é dicir, as ánimas, os mortos no mar, as almas dos afogados do mar, que causaba moito terror. Bueno, pois, aplícase aquí tamén porque comúnmente galegos e bretóns pois crían na procesión das ánimas polo mar. Bueno, ese é o itinerario, que fixemos itinerarios literarios por aí, máis ou menos é coincidente, a parte de arriba onde aparece precisamente o cemiterio dos ingleses. Por lo tanto, o atrevimento é moito, Costa do Solpor empeza cando remata a Illa do Tesouro. Como non hai sou ben rematada Robert Louis Stevenson, pois rematamos aquí, a Costa da Morte. Ben, moitos literatos da zona da Costa da Morte, Pondal, moitos deles ligados co mar. Aí Miro Villar, que é o que aparece con gafas, pois ainda ten un libro de poesías titulado Breith, 2012, que son haikus, sabedes que son versos de tipo xaponés. Manolo Rivas, que polo máis coñecidos, non imos entrar agora. E tamén fago fincapé neste, Paco Souto, que morreu, percebeiro e poeta, e morreu precisamente indo aos percebes, nun accidente, recentemente, 2017. E o que está á dereita é Xosé Iglesias, que é armador, patrón de pesca, poeta e pintor do mar. E Alexandre Nerion, pois é o guía do Museo de Fisterra, que aparece por aí atrás. Pero tamén recentemente publicou un libro, Ara do Mar, Poesía Fisterra, onde recolle poesías dedicada ao Fisterra e aos Fisterras, entre eles eses bretóns que vedes aí abaixo. Bueno, e agora pasarei rapidamente, así xa unhas paisaxes, aquí tedes as Illas Isargas no norte, os faros da Costa da Morte, veremos o Vilán que tedes aí, tamén podedes baixar, hai este documental, www.submescom.gal, libremente. César Portela, que xa non está aquí, pois non só fixo cemiterio, tamén fixo algo para a vida, que este Punta Nariga, o máis moderno de Galicia, 1994, e os máis bonitos. Esta foto, pois, algún dixo, pois, parece unha paisaxe de Giorgio de Quirico. En certo modo, sí. O solpor de agosto en Punta Nariga, e préndese a luz no faro de Punta Nariga. Sinto que marchase, van ver as súas. Temos tamén penedos, e vou entrar no patrimonio natural. Estes penedos, paisaxe protegida 2009, están ameazados nada máis nem nada menos que por parques eólicos, 2 parques eólicos. É inconcebible neste noso país que unha das 2 únicas paisaxes protegidas de Galicia admitan que se presente 2 proxectos de parques eólicos. Un deles xa o eliminaron. Agora queda outro, o de Chan non sei que. Vedes que aí que é unha acrópole e ten esas formas, ten dito deles o escritor Manuel Rivas, onde Henry Moore quedaría sin fala e o Chillida se dedicaría a outra cousa. Como vedes, hai esculturas que nos recordan a Henry Moore anterior, Henry Moore esta, a Chillida. Esta
xaxes que rematan no mar, na lagoa de Traba, tamén aquí existe a lenda da cidade asuragada, os bretóns tendes na inmersión, unha cousa parecida, a lenda parecida, Camello, este de Camello, que é unhas vilas máis a mar aberto. Temos nós tamén, como hai no norte de España, a nosa costa do granito rosado, que hai no norte de Bretaña. Pois temos precisamente ao lugar onde imos ir. Aí son o granito tipo Traba ou Pindo, que é o mesmo granito rosado, ou tamén da lado do Porriño, pero aí xa son canteiras. Pois ese granito rosado que está Tregastelo, norte da Bretaña, etc., tamén o temos aquí. E precisamente este, aí o vedes, pois forma parte da Praia do 13, aí na frecha onde está o cemiterio os ingleses, e todo este granito rosado. Esta sí que é unha praia a mar aberto. E temos aquí o cemiterio os ingleses na Punta do Boi, co granito rosado, precisamente. Aí tendes as velas tamén. E hai tamén unha inscripción, pero fixos hai pouco, para conmemorar o centenario. O que tedes á dereita é unha dedicatoria que se está en Normandía. Dicía que José Mescón tamén visitamos as fisterras europeas, Normandía, Cornualles, Irlanda. Pois en Normandía existe no Cabo La Hague o submarino Vendimiaire en 1912, coa inscripción, é unha cruz, non? A non ser os cemiterios ingleses en Galicia, polo menos nesta zona non hai cruces dedicados aos naufraxios. Isto tamén no Cabo La Hague, pois aí está cheo o interior da lancha de abrigo, pois dos naufraxios registrados. Cabo Vilán, que visitaremos con estas maravillosas vistas, que visto este lado parece un dragón ou un cabalo de xadrez que se mete na auga, que é visualmente moito máis, paisagísticamente máis bonito que o de Fisterra, porque ten esa torre alta, que é a torre máis alta da Costa da Morte, da que hai que subir innumerables escaleiras. O faro Vilán foi o primeiro faro eléctrico de España e precisamente foi o afundimento do Serpen o que motivou eso, porque o goberno británico protestou que non había luces suficientes no territorio español e acordaron. Había outro faro anterior, pero precisamente o Penedo pois quitáballe luz. Por lo tanto, ergueron en 1896 que se converteu no primeiro faro eléctrico de España. Bueno, a todo isto, España non tivo os primeiros faros ata 1853. Fisterra foi un deles. A de as Sargas é outro, Cabo Machichaco. Cando Gran Bretaña xa estaba rodeada de faros por todas partes do século XVIII. E falando dos Stevenson, Robert Louis Stevenson foi o único que non se dedicou a facer faros. Toda a súa familia, durante 3 xeracións, ergueron de faros sobre todo a costa escocesa, os Stevenson. Ben, hai un pequeno museo que é o único visitable dos faros. Por desgracia, en Inglaterra hai máis. Faro Vilán, bueno, como ten aí as antiguas lanternas. Bueno, isto poño por que temos tamén nomes especiais que hai que facer unha perífrase para explicalo. O Coído é unha praia de cantos rodados. Hai coídos na Costa da Morte, non só praias. E tamén furnas, é dicir, grutas marinas con lendas relacionadas coa morte. Non íamos falar delas, pero a máis famosa é da Buxerana, que tamén remata en morte, de 2 amantes, en Muxía. Aquí temos Muxía co Santuario Barca na Frecha Verde, e a Furna da Buxerana, a que só se pode hacer por mar. As pedras, barcos de pedra, que aparecen en Muxía, e o noso morto máis famoso, que é o Santiago Apóstolo. Tamén temos ali
neste territorio a representación máis antiga da traslación do corpo do apóstolo, que é do século XII, principios do XIII. Só hai dúas representacións iguais, unha na Catedral de Bella de Lleida e outra en Tudela, na Colexiate de Tudela. Amén dunha moeda do rei Fernando II de Galicia e León, digo Galicia porque casi sempre se di Fernando II de León e acabouse, que é do século XII. Bueno, pois isto tamén o mellor e nos dá tempo a vela. Bueno, outra vez o mundo que liga é un secretismo religioso do mundo das pedras, a adoración das pedras, tamén dos cadrís, os buratos para sandar, e peregrinacións santuarios de lonxe. Toda Europa peregrina a Santiago, pero é unha peregrinación máis internacional que a galega. A galega, según os antropólogos, está dirixida polos gregos, pero os galegos, motu propio, peregrinamos ao lonxe, os santuarios de lonxe. Por exemplo, Santo André de Teixido, que queda no norte, e tamén o santuario da Barca. E reparade na frase, a Santo André de Teixido vai de morto o que non foi de vivo. O santuario de Santa Ana de Bretaña, mort ou vivant a Saint-Ouen, une fois doit aller tout breton. Conexións, máis conexións. Este é Santa Ana de Palit. Mais en Locronan, Bretaña, que é unha vila famosa porque rodaronse películas, a procesión da Tromení, xa traduzo ao galego, que non faga a Tromení de vivo terá que facela de morto e non ha de andar cada día máis do que mida de longo o seu cadaleito. Ben, agora xa seguimos xa con vistas. O Cabo Toriñán, pois, é precisamente o máis occidental. Aí o físico Jorge Mira, que tamén é nativo desta zona, pois di que no mes de agosto, xullo e agosto, a Costa da Morte é a costa do solpor da Europa continental. Ten un artigo en inglés sobre isto. Aquí temos a Jorge Mira con Stephen Hawking, a quen levou, sempre leva a premios Nobel e persoas da ciencia, pois, ao Cabo Fisterra, polo simbolismo que ten. E xa entramos en Fisterra e saímos acabando, perdón, que é unha man prolongada no océano, según o poeta Miro Villar, que decé, así se ve. E non só é o cabo e o faro, hai moito máis. Bueno, xa paso antes do faro había fachos, fogueiras encendidas para guiar os barcos. E hai un testemunho do italiano Domenico Laffi, de 1673. Foi un dos primeiros faros de primeira orde, ten un alcance de 31 millas, e hai outras construcións, é un sitio especial. O semáforo, 1879, tamén foi rehabilitado, hoxe en día un hotel, por César Portela no 2000. A Sirena, chamada a Vaca de Fisterra, 1889. Por que a Vaca de Fisterra? Porque é para, hoxe non funciona, é para, cando hai néboa, brétema, pois brúa, con dúas bocinas. Por lo tanto, popularmente a xente chamoulle a Vaca de Fisterra. O Radio Faro, Estación Telegráfica Marconi, porque desde aquí enviouse o primeiro cable submarino a América, e o Cemiterio Sin Límites, que sabistes, físicos, de César Portela. E tamén hai outros cultos anteriores, como o leito de San Guillerme, cultos fecundatorios, Fray Sarmiento falaba deles, as pedras santas, que ven sendo que el dicía, aqueles pedras que van caendo cara ao mar, e el, pois, fixo a similitude, a cidade asulagada de Duio, etc. Bueno, aquí tendes outra vez máis, e aquí o Cabo de Fisterra, o semáforo e o faro, e aquí vedes a Sirena, é un día de brétema, e finalmente, pois isto, o outro lado do océano, os rañaceos de Nova York, bueno, de Boston, máis ben, e máis nada. Bueno, se tedes algo que preguntar, preguntade, pero creo que xa nos apuran. E xa han pasado.
Vas clausura. Clausura. Vale. ¿Cómo? ¿Es dicho yo? Bueno, pues hemos llegado a puerto perfectamente y sin naufragio, claro. Y bueno, pues muchas gracias por la transición con la excursión de esta tarde, que también vamos preparados ahora. Bueno, al abrir el Congreso ayer, pues teníamos una serie de expectativas. Primero, seguir desarrollando nuestras relaciones académicas y desarrollar la relación Bretaña-Galicia. Creo que vamos confortando todo eso y, bueno, personalmente me alegro. Expectativas también en materia de investigación, de renovación de este tema, porque es cierto que el tema de la muerte es tema que ya se había trabajado mucho y creo que hay una serie de enfoques nuevos que se presentan. Entonces, a ver cómo se podrán profundizar y, bueno, yo tengo una pequeña idea, pero eso también va a ser el trabajo conjunto. Luego, sí, la aproximación vuestra se hace mucho más histórica que la nuestra en la época contemporánea. Es cierto que no disponemos de la misma historia, las dos regiones. Sin embargo, bueno, las evoluciones que vimos, también lo que se ha presentado esta mañana, demuestra que hay algo muy común a las dos regiones, pero creo también que es una evolución general, que hay cosas que se dan tanto en Francia como en España y ahora quizá queda por detallar más precisamente la especificidad de cada región respecto a las evoluciones que son evoluciones nacionales, digamos, por no decir europeas, porque creo que si miráramos lo que está pasando en Portugal o en Italia, yo creo que tendríamos resultados similares. Sin embargo, detallar mejor quizá el uso que hacemos de esta herencia bretona o gallega en relación con el tema de la muerte es algo que tendremos que profundizar, me parece. O sea que yo diría que ha cumplido el Congreso su objetivo principal, que era impulsar la investigación con nuevos enfoques y hacia nuevas direcciones, y nos quedará por ir profundizando, detallando y completando, que eso sería pues el objetivo del cuarto encuentro, que lógicamente tiene que desarrollarse en Bretaña. Bueno. Moi ben, pois, moitas gracias. Eu quería tamén, bueno, unha vez que cheamos a Porto sin naufraxio, polo menos visible, non? Quería comezar dando as grazas, que non sei se fixemos suficientemente as dúas o día daquela inauguración rápida, porque durante este tempo, con tantos atrancos polo medio, pois estuvemos traballando con algunha dificultade para poder realmente reflotar, non despois da pandemia, esta actividade de colaboración entre Galicia e Bretaña.
Tínhamos algunhas axudas, por unha parte, por parte bretoa, de Jean-François Botrel, que foi tamén el que máis insistiu en que a morte era o tema desta sesión, e aquí por parte de Ramón Villares, de Cristina Sánchez Carretero, que agora non está, pero volverá, e de Rebeca Blanco Rotea, que nos axudaron de unha maneira ou outra tamén a ir perfilando este asunto, non? Por tanto, grazas tamén a todos vos pola axuda recibida, grazas a todos os que aceptastes acudir a esta chamada feita con relativamente pouco tempo, e grazas tamén aos que estades aquí, os que están do outro lado, seguíndonos a través de streaming, non? Efectivamente, creo que a pretensión inicial está cumprida, non? Creo, porque efectivamente aquí se foron desenvolvendo toda unha serie de liñas temáticas que tiñan cada unha delas o seu plus de investigación detrás. Non aparece nada que caia así caído do ceo para unha posta en escena concreta, senón que en todos os casos hai unha investigación detrás que poda atopar ou non paralelos nos respectivos sistemas de investigación dos dous países, pero que, se non nos teñen neste momento, pode suscitalos, non? Porque, quedará constancia de que, efectivamente, en Bretaña ou aquí hai xente que está traballando nun certo sentido, ou xente que aporta unha determinada visión desde unha óptica disciplinar que, mellor, no outro lugar non hai, non? E para iso é interesante facer sempre mención de que todo queda subido á rede. Primeiro, todo queda subido á rede, por lo tanto, a xornada no seu conxunto sempre pode ser consultada na súa integridade ou cada unha das pezas que a integran, non? Pero, aínda que nós non temos xa desde hai uns anos, desde hai bastantes anos, nós non temos unha política de publicación continua das nosas xornadas, sería absolutamente inviable. Si é certo que esta colaboración Galicia-Bretaña ven sendo publicada nun volume de textos que recollen cada unha das xornadas, non? E eu espero que os distintos autores e autoras que aceptastes tamén participar nesta xornada presencial, aceptedes tamén o noso convite a enviardes os vosos textos. Naturalmente, daremos un prazo razoable para poder realmente facer tamén o terceiro volume desta relación de investigación entre Galicia e Bretaña, e que quede tamén constancia por escrito e que pode servir tamén de estímulo a outros investigadores ali onde chega o volume, que chegará tanto en formato papel como pasa neste caso, como pasa con todas as nosas publicacións, que sempre se distribúen tamén en formato digital libremente a través de internet. Entón, hai como unha dobre vida a partir de agora, a vía do que queda colgado na nosa web para a consulta permanente dos vídeos, pero tamén a vida que deberían ter as vosas intervencións, todas elas excelentes. A verdade que é un luxo contar con todos vos, e que tomarán forma en papel se vos tendes a ben atender o noso segundo convite, que é poñer iso negro sobre branco para poder publicalo como traballo de investigación que pretenderá poñer tamén a disposición de todos estas múltiples olladas sobre a morte feita desde dúas tradicións culturais que, sendo moi distintas, moi identitarias, cada unha delas teñen tantísimos puntos en común, como acaba de poñer agora Xosé María Alemás sobre a pantalla, pero na que tamén todos nos recoñecemos continuamente, tanto cando visitamos os galegos Bretaña como os bretóns aquí, pero tamén nas múltiples lecturas que nós facemos, ademais de ter logo esas pontes culturais que tanto estimamos e que nos foron unindo ao longo da historia tamén. É dicir, este ano non falamos casi nada de Cunqueiro,
pero está sempre pairando aí, cada vez que vemos un nome Pontivide, dicimos, Cunqueiro, aí ten unha pomariña que se... En fin, quer dizer que hai moitas pontes culturais ao longo de moitos séculos que nos foron unindo e que nos permiten transitar nas dúas direccións. Por lo tanto, aquí rematamos. De novo, moitas grazas e unhas grazas especiais ás bretoas que decistes acompañarnos aquí en Santiago e o bretón que nos acompañou a través da videoconferencia.